Bo día a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal, público que nos acompaña, xornalistas. Saudamos tamén as persoas que nos seguen a través do sinal das redes municipais en streaming. O primeiro punto da orde do día é a aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria de 31 de xullo de 2019 que entendo xa examinaron e, polo tanto, se ninguén ten ningunha apreciación que facer, a entendemos aprobada. Aprobase a acta. Antes de comezar a sesión do Pleno, o pasado 14 de outubro de 2015 aprobouse por unanimidade nesta corporación unha moción conxunta sobre a violencia de xénero. Dentro dos compromisos adquiridos naquel acordo, punto 1, parágrafo 3º, insta ao Goberno local a iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo dende o anterior pleno. En base ao informe asinado pola xefa do Servizo de Igualdade e Diversidade remitido a esta alcaldía pola concelleira delegada de Igualdade, señora Neira Fernández, foron 19 as mulleres asesinadas dende o último pleno ordinario. Amosamos o noso rexeitamento á violencia machista e procedemos, previa lectura dos nomes destas mulleres, a agardar 19 minutos de silencio, un por cada unha das víctimas mortais. 10 de maio de 2019, Lourdes Mantilla Chit, 43 anos, Torre Pacheco, San Javier, región de Murcia. 30 de maio de 2019, Lilium, 39 anos, Agüimes, As Palmas, Illas Canarias. 1 de xuño de 2019, Piedad, 51 anos, Iznájar, Córdoba. 10 de xuño de 2019, Beatriz Arroyo, 29 anos, Alboraya, Valencia. 14 de xuño de 2019, Ana Lucía da Silva Sepulcro, 49 anos, Córdoba. 19 de xuño de 2019, Mónica Borrás, 50 anos, Terrassa, Barcelona. 2 de xullo de 2019, Piedad Cruz, 42 anos, Rute, Córdoba. 8 de xullo de 2019, Mónica Asenova, 28 anos, Salas de los Infantes, Burgos. 10 de xullo de 2019, Manuela, 61 anos, San Fernando, Cádiz. 13 de xullo de 2019, María Asunción Pérez Ibarra, 47 anos, Elche, Alicante. 17 de xullo de 2019, Elena Peinado Gil, 47 anos, Cortes de la Frontera, Málaga. 21 de xullo de 2019, Mari Carmen Vázquez Cereijo, 47 anos, Vilalba, Lugo. 22 de xullo de 2019, Rita Riet Gianín Sai, 57 anos, Calpe, Alicante. 24 de xullo de 2019, Eva, 47 anos, Terrassa, Barcelona. 29 de xullo de 2019, Maruchi Rodríguez, 52 anos, Escalante, Cantabria. 31 de xullo de 2019, María Josefa Santos, 55 anos, Villagonzalo Pedernales, Burgos. 2 de agosto de 2019, Rita Nicole Olaechea Flores, 21 anos, L'Hospitalet de Llobregat, Barcelona. 16 de agosto de 2019, María Pilar, 48 anos, Madrid. 18 de agosto de 2019, Dolores, 74 anos, Jaén. Ben, pido aos membros da corporación que se poñan en pé para guardar 19 minutos de silencio.
Moitas grazas a todos. Pasamos xa da parte resolutiva aos asuntos da Secretaría Xeral. Asunto 1, señor secretario. En primeiro lugar, disculpar a dona Silvia Calveán Calveta, efectos de constancia en acta, que non pode asistir a esta sesión. Asunto número 1, tomar coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local de 1 de agosto de 2019 relativo á renuncia da directora da Asesoría Xurídica, dona Marta García Pérez. Asunto número 2, tomar coñecemento da delegación da Presidencia das Comisións de Economía, Facenda e Administración Xeral e Urbanismo, Vivenda, Infraestructuras e Mobilidade, así como a constitución de ambas as dúas comisións e da Comisión de Voceiros. Asunto número 3, tomar coñecemento polo Pleno dos seguintes decretos de delegación e acordos da Xunta de Goberno Local. Decreto 4.850/2019 de delegación na directora da área de infraestructuras e mobilidade e asignatura das actas previas a ocupación do proxecto construtivo da remodelación da estación de A Coruña San Cristóbal. Decreto 4.851/2019 de delegación na Dirección de Seguridade Cidadá das atribucións que por lei estean atribuídas á Alcaldía para o exercicio da potestade sancionadora incluídas na legislación xeral ou sectorial e todas as atribucións para o exercicio da potestade sancionadora por infracción ás normas de circulación cometidas en vías urbanas. Decreto 4.852/2019 de rectificación dun erro no decreto 3.847/2019 sobre os servizos que integran as direccións da área de urbanismo, infraestructuras e mobilidade. Acordo da Xunta de Goberno Local de 3 de xullo de 2019 sobre nomeamento dos titulares das direccións das áreas de Economía, Facenda e Réxime Interior e de Innovación, Emprego, Turismo e Comercio. Acordo da Xunta de Goberno Local de 6 de agosto de 2019 sobre nomeamento da titular da Dirección de Asesoría Xurídica. Asunto número 4, que sea obxecto de acordo, a aprobación inicial do regulamento de organización e funcionamento do Corpo da Policía Local da Coruña. Moitas grazas. Para unha breve intervención respecto do asunto 4, ten a palabra o voceiro do Goberno, señor Laje-Tuñas. Bo día. O punto 4 relativo ao novo regulamento, pois, como ben saben os membros da corporación, é unha proposta que ata de agora contou co consenso amplo do conxunto de forzas políticas e gustaríanos aproveitar este primeiro pleno ordinario para continuar coa súa tramitación. Nese sentido, quero destacar o esforzo feito por todo o persoal directivo e o persoal técnico da área de seguridade do noso Concello, entendendo que toda a proposta de regulamento de organización e funcionamento dun corpo de policía sempre é mellorable, pois decir que a vontade do Goberno sempre é recoller novas suxerencias e novas propostas para mellorar o corpo normativo que temos no Concello da Coruña, pero que en calquera caso nos parece que este é unha base de partida que conta con suficiente respaldo e nos gustaría que así seguira sendo. Non sei se despois hai calquera cuestión que lle teña surdido aos grupos municipais para poder introducir a futuro nunha mellor tramitación deste punto, pois poderíamos consideralo, pero penso que, tendo en conta que é un documento amplamente coñecido, para dar arranque ao punto, pois limitaría esta primeira intervención ao agradecemento a todas as persoas que colaboraron na elaboración do mesmo, o persoal directivo, os empregados municipais, e, por suposto, tamén agradecer o traballo feito no pasado mandato por parte das diferentes forzas políticas. Moitas grazas, señor Laje. Teñen os voceiros das distintas formacións unha quenda de 3 minutos. Señora Martínez. Dado que este asunto xa foi á Comisión o 10 de maio, foi dictaminado favorablemente, sabendo que Ciudadanos non formaba parte
da corporación no mandato anterior, pois teríanos gustado acceder con máis tempo a esta información para poder estudiar a mellor. Así, pois, entendemos que se todos os grupos están de acordo, evidentemente non nos imos opoñer, pero sí nos imos abster precisamente por este motivo, por non ter vivido todos os trámites desde o inicio, sinceramente. Ben, moitas grazas polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, pois canto este asunto número 4 sobre o regulamento de organización e funcionamento da Policía Local, desde o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor, dado que este regulamento ten un amplo refrendo, ou tivo un amplo refrendo dentro da Mesa Xeral de Negociación, onde está presente toda a representación do cadro de persoal do Concello da Coruña. Ese é o motivo polo que imos votar a favor, e, sen máis, pois non imos empregar máis tempo de intervención, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señor Lema. Ben, pensamos que, en primeiro lugar, é necesario amosar o recoñecemento ao traballo feito pola responsable de seguridade na elaboración, a anterior responsable de seguridade na elaboración deste regulamento, refírome a Rocío Fraga, que conjuntamente co resto do seu equipo e do persoal do Servicio de Seguridade, pois eu creo que chegou a este resultado que acadou un gran consenso. Hai que destacar que é un traballo feito na casa, desde abaixo, coa participación directa do propio servizo e consensuado con todas as centrais sindicais con representación no propio Corpo de Policía Local da Coruña. Este regulamento que sometemos hoxe a aprobación do Pleno Municipal da Coruña e que foi aprobado previamente en Xunta de Goberno do 3 de maio do presente ano, tivo como objetivo actualizar o réxime de funcionamento interno da Policía Local da Coruña, adaptando as exixencias da Lei de Coordinación de Policías Locais de 2007, sustituindo así o xa obsoleto regulamento do ano 83. Decir, por tanto, desde o 2007, pois que é un traballo que estaba, digamos, adevedado ou pendente desde había xa moito tempo e que é unha desas cuestións que hai que recoñecer a responsable de seguridade o seu traballo na actualización deste réxime interno de funcionamento da Policía da Coruña. O regulamento consta de 8 títulos e 4 anexos nos que se ordena prácticamente todos os aspectos clave da actividade do Corpo de Policía: estrutura interna, dereitos e deberes, mobilidade interna, uniformidade, réxime disciplinario, órganos a distincións e patrimonios, así como os baremos dos concursos de mérito ou o organigrama da organización do Corpo. Entre as novidades máis salientables deste novo regulamento destacamos as seguintes: a Comisión Interna de Seguridade Operativa, coa participación de todas as escalas do Corpo e das principais organizacións sindicais, a composición da Comisión Interna de Compras, coa participación dos mandos intermedios e, unha vez máis, das organizacións sindicais, o acceso das mulleres aos destinos de mandos en aplicación do principio de discriminación positiva, a regulación estrita da mobilidade interna a través dos baremos pactados nos concursos de méritos ou a creación do patrimonio histórico deste corpo que podía dar lugar algún día á creación dun museo. En definitiva, eu creo que era un traballo pendente desde había moito tempo, un traballo feito na casa, consensuado, e un traballo que pon de manifesto, eu creo que a iniciativa e o bo facer da anterior responsable desta cuestión da área de seguridade. Moitas grazas, señor Lema. Señora Gallego. Muchas gracias. Muy buenos días a todos. Como ya adelantamos en la comisión de mayo, pues votaremos a favor del reglamento de organización y funcionamiento del Cuerpo de la Policía Local. Se trata de un documento técnico con el consenso de todo el Cuerpo de Policía y con informes favorables. Cierto es que el proyecto se aprobó por la Marea Atlántica en Junta de Gobierno el 3 de mayo, en víspera de las elecciones municipales. Inicialmente, el interventor municipal en el mes de marzo emitió un informe desfavorable porque contenía disposiciones con contenido económico que no son objeto de un reglamento de organización, fueron eliminadas y, obviamente, su informe posterior fue favorable. Sí nos llama la atención el informe del secretario general del Pleno, que sí es preceptivo y que, como bien dice, emite con carácter preliminar, ya que cuando le fue remitido no contaba ni con la aprobación de la Junta de Gobierno y podría haberse modificado, con lo cual tendría que haber emitido uno posterior. Se queja en varias páginas del escaso tiempo que se le dio para emitir este informe, obviamente por las prisas electorales. De hecho, fue dictaminado por la Comisión de Seguridad el 10 de mayo. Tenía que dejarlo listo antes de las elecciones.
Pone alguna objeción técnica, como nombre del propio reglamento, que sí que han cambiado, y alguna jurídica que debería haberse subsanado. Pero bueno, como siempre, pidieron un informe a la asesoría jurídica, que sea ambiguo y nada más. Votaremos a favor por considerar que son cuestiones menores, que en todo el caso el secretario no aprecia contradicción con la legislación básica estatal y autonómica, que siempre tiene rango superior, y el informe en su conjunto es favorable. Pero lo más llamativo del informe, si lo han leído, he de reconocer que hasta me hizo gracia, es que le da un tirón de orejas a la señora Fraga, que ahora no está, pero lo pueden transmitir ahora que es asesora en el Parlamento de Galicia, por el lenguaje no sexista. La señora Fraga, con tanta ordenanza de igualdad y tanta instrucción a los funcionarios, o no leyó el proyecto de reglamento o no tiene ni idea del lenguaje no sexista. Esto sí lo han revisado y sí lo han adaptado a la normativa. Recordarles también que antes de su aprobación definitiva debe contar con el preceptivo informe favorable de la Comisión de Coordinación de Policías Locales, a la que debe ser remitido porque es preceptivo y vinculante. No me quiero extender mucho más porque luego se hablará de seguridad ciudadana, pero recordarles sí a la señora Rey una petición que hicimos durante los 4 años a la Marea, como siempre, oídos sordos, recuperen la policía de barrio. Es responsable de seguridad ciudadana, el anterior alcalde también lo fue al principio, pero pronto se arrepintió. No escatimen horas extras, organicen bien los turnos, apuren la tasa de reposición, recuperen la policía de barrio y el dispositivo de ocio nocturno. Llevamos años pidiéndolo y lo piden los vecinos. El repunte de robos en la ciudad es alarmante y son solo unos ejemplos: Zapateira, Orzán, Sagrada Familia, bueno, Maestro Mateo, y hagan lo suyo también exigiéndoselo al delegado del Gobierno. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Ten turno para o peche deste punto, señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. Gracias a todas as voceiras e voceiros. Efectivamente, como se ten apuntado aquí, hai un acordo amplio adoptado ao final do mandato pasado e o que se está dando é trámite a unha aprobación inicial. Eu o que teño observado é que non hai, polo que se ve, grandes aportacións ou grandes novidades que poidan, digamos, poñer en cuestión o traballo feito con anterioridade. E penso que igual que hai ámbitos que foron evaluados xa nas pasadas eleccións e que seguramente quedou claro que eran moi mellorables do pasado mandato, en ningún caso se lle pode quitar mérito ao traballo que fixera a anterior corporación, entre outras cousas porque o conxunto da corporación validou esta proposta de regulamento. Estamos nunha fase de tramitación. Señora Gallego, vexo que vostede prefire seguir falando do pasado e por agora non ten ningunha aportación que facer a este regulamento. A nosa confianza como goberno é absoluta nos profesionais que están ao frente da seguridade. Entendemos que, ademais, esta é unha tarefa que foi compartida entre o plano político e o plano técnico, e o que sí lle podo decir é que todo aquilo que poida mellorar a seguridade xurídica da norma, todo aquilo que permita que se millore o regulamento de funcionamento do corpo da Policía Local, claro que será incorporado. Pero eso non debe de obviar que poidamos destacar que significa este regulamento. E un regulamento que, por destacar algunhas cuestións, incorpora 2 comisións, unha comisión interna de seguridade operativa e outra comisión interna de compras, que están vinculadas con cuestións como protocolos e procedementos operativos, a primeira, ou con cuestións relativas á adquisición dos medios e material destinados ao propio corpo, no caso da segunda. Falaba o señor Lema de algún dos títulos que compoñen o regulamento. Penso que o título 3, que versa sobre o Estatuto de Persoal, contempla detalladamente e regula todas estas cuestións que preocupan moitas veces de forma, ademais, moi clara, que ten que ver cos dereitos e cos deberes dos membros do corpo. Penso que aquí se ten posto de manifesto unha sensibilidade especial no que se refire ás xornadas, aos horarios, aos descansos. E tería sido
non só bo que houvese un regulamento, sino que non houvese todas as trabas que houve no seu momento en torno aos empregados públicos coas tasas de reposición. Porque hoxe seguimos falando dos problemas de seguridade, pero non falamos de por que, e remato, temos problemas á hora de abordar estes asuntos. Si dispuxéramos de máis efectivos e de menos cortapisas por parte da normativa estatal, estaríamos efectivamente moito mellor. Penso que este é un primeiro paso e o que, desde logo, tendemos a man a todos os grupos, porque haberá un tempo dende a aprobación inicial ata a aprobación definitiva para ver se hai algunha millora ou algunha aportación que facer. Creo que é un primeiro paso e creo que é saludable que o que suscitara consenso e acordo no pasado mandato, pois fóramos capaces de mantelo. Evidentemente, este goberno espera que sexan moitas máis cousas que as que pasaron nos últimos 4 anos. Moitas grazas. Señor Laje, procedemos, polo tanto, á votación da aprobación inicial do regulamento. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Asunto 5, señor secretario. Aprobación de documento redactado polo Departamento de Planeamento denominado Execución de Sentenza 70/2018 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, recaída no procedimento ordinario 4199/2015 contra o PP da Coruña en Cantón Pequeno 27. O acordo require maioría absoluta legal. Grazas. Ten a palabra por parte do Goberno o concelleiro delegado de Urbanismo, señor Díaz Villoslada. Logo terán os voceiros municipais unha quenda de 3 minutos. Sí, grazas, señora presidenta. Traemos a este pleno despois de ser dictaminada na Comisión de Urbanismo e Vivenda, pois vou ser moi breve porque trátase da execución dunha sentencia nos seus propios termos, como di o título do asunto, para a modificación do nivel de protección dunha ficha de catálogo na rúa de Cantón Pequeno 27, resultado dun recurso que a compañía promotora presentara contra o PEPRI de 2015. En ese sentido, conforme ao artigo 103 da Lei Jurisdiccional Contenciosa, procede efectivamente levar adiante no seu puro debido efecto este pronunciamento judicial. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Señora Martínez. Pois sí, neste asunto non hai moito que debatir, realmente trátase dunha sentenza firme, hai que acatala e executala. O Concello dicía que a catalogación era nivel 3, a sentenza que é nivel 4, hai que acatar a sentenza. Un partido político, alo menos como é o caso de Ciudadanos, non se debe inmiscuir en asuntos judiciais nin para dirimilos, para iso están os tribunais aos que respectamos. Nos temos que facer política, así que votamos a favor, evidentemente. Moi ben, moitas grazas. Señora Beira. Sí, canto ao asunto número 5 do documento redactado polo Departamento de Planeamento para a execución desta sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza contra o PEPRI, no número 27 do Cantón Pequeno, desde o Bloque Nacionalista Galego anunciamos que imos votar a favor. En primeiro lugar, porque é a pura execución dunha sentenza, pero quixéramos, aínda que non se trata de inmiscuirse en asuntos judiciais, xa que estamos falando dun documento que aprobou, ademais, o Pleno do Concello da Coruña, que ten unha certa implicación política, gustaríanos aclarar que con carácter xeral desde o BNG non estamos de acordo coa rebaixa na catalogación de inmóveis protegidos, mas neste caso sí que compre sinalar que da lectura da sentenza podemos dicir varias cuestións. Por unha banda, que o Concello da Coruña non foi quen de probar e de xustificar judicialmente o aumento da catalogación do PEPRI de 2015 fronte ao de 1998, e, por outra banda, que o Concello o que si fixo, eu creo que de sinalar, foi salientar que os muros de carga da rúa Arévalo son un auténtico vestixio da cidade medieval e da cidade gótica, ademais de que o informe do potencial arqueolóxico sinala que o edificio está en zona B arqueolóxica, polo tanto, sinálase que estaba habitada na época romana e que a rúa Arévalo existía xa en 1726, aínda que a peritaxe o que sinala é que o edificio é de 1900 e que, polo tanto, o propio inmóvel non pode ser vestixio da cidade medieval. Sinala, ademais, a sentenza
que poden existir restos arqueolóxicos baixo o muro, pero que iso non é relevante a efectos da catalogación, xa que para estes efectos é abondo a protección que implica estar na zona B arqueolóxica, o que exixe, polo tanto, un control arqueolóxico na remoción das terras. Entendemos, pois, que os posíveis vestixios que se atoparen baixo o inmoble quedan protegidos suficientemente e só nos queda instar o Goberno municipal a que faga todo o posible para facer un seguimento axeitado no caso de solicitarse unha sentenza para a rehabilitación deste edificio, que se asegure de que as obras se realizan coa debida vigilancia, o debido control arqueolóxico para o mantemento do noso patrimonio. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señor Varela. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, quería comezar saludando a todas as persoas que nos siguen polas redes ou aquí no mesmo pleno e dicir que é unha honra seguir representando a cidadanía da Coruña neste pleno como primeira intervención que fago neste mandato. Bueno, teño que dicirlle, señora alcaldesa e señores e señoras do PSOE, que sinto que este sexa o primeiro asunto urbanístico que ven ao pleno municipal e espero que non marque a tendencia do mandato. Xa o comentei na Comisión de Urbanismo outro día e quero decir que estou alarmado polas novas maneiras do Departamento de Urbanismo porque advirto unhas formas no procedimento que non se corresponden en absoluto coa seguridade xurídica que a Marea Atlántica salvagardou no anterior mandato. Efectivamente, como dixeron, estamos fronte a unha modificación puntual derivada dunha execución dunha sentenza judicial que provocará que o inmoble situado no número 27 do Cantón Pequeno vexa modificado o seu nivel de protección a baixa, o cal permitirá que a futura intervención no edificio por parte da propiedade sexa menos respetuosa co seu valor. E digo que estou alarmado porque vexo urxencias injustificadas na aprobación da modificación puntual e voto en falta no expediente o informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia. Informe preceptivo como marca tanto a Lei de Rehabilitación e Regeneración Urbana como a Lei de Patrimonio Cultural. E non atopo xustificación para esa urxencia nen esa ausencia de informes. Xa sei que solicitar informes á Dirección Xeral de Patrimonio é molesto. Dificulta a tramitación dos expedientes e obriga a entenderse cun organismo que, como calquer outro en mans do Partido Popular, se transforma nunha ferramenta electoral ao seu favor. Pero vostedes non deberían caer nese xogo e traballar de maneira leal con todos os organismos sectoriais con competencias, sexan da cor política que sexan. Nós así o fixemos no anterior mandato. E digo todo isto porque non se trata exclusivamente dunha cuestión procedimental. Os organismos sectoriais poden tamén propoñer a mellor maneira posible de executar unha sentenza. Neste caso, tamén, explícome, os niveles de catalogación na nova Lei de Patrimonio Cultural son 3, a diferencia do PEPRI, que temos en vigor, no que son 4. Quen sabe se a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural tería asimilado o nivel de catalogación a outro máis respetuoso co patrimonio que o que plantexa o Goberno municipal nesta modificación. Por desgraza, temos numerosos exemplos desta maneira de proceder na historia deste Concello, do desleixo ao patrimonio arquitectónico, dende a demolición do asilo de Adelaida Muro, que recordarán, ou o expolio do edificio da Rúa Príncipe ou das murallas da Maestranza. Un dos últimos exemplos está precisamente na mesma rúa, nas casas de Paredes, onde non se solicitou o informe a patrimonio e iso desembocou nunha sanción ao Concello por permitir a demolición interior dun dos edificios de maior valor patrimonial do Concello, construído a finais do século XVIII e declarado ben de interese cultural en 1982. No anterior mandato, todas as modificacións puntuais, todas, incluían os informes preceptivos, fosen ou non en execución de sentenza. Imaxinan que na execución de sentenza do Parque do Observatorio non houbésemos pedido os informes sectoriais, nen houbésemos feito a exposición pública regulamentaria. Imaxinan o que tería pasado? Non, o cumprimento dunha sentenza judicial é compatible coa participación e o coñecemento dos distintos organismos sectoriais e a debida exposición pública. Non estamos de acordo con este procedimento. Pensamos que é mellorable e por iso propoñemos a retirada do punto para recabar os informes preceptivos. En caso contrario, absterémonos na votación. Seguir todos os procedementos urbanísticos non é exceso de celo, como escoitei esta última semana. É a mellor maneira de defender o público e evitar hipotecas ao noso Concello. Por favor, non repitan os erros do pasado. Moitas grazas, señor Varela. Señor Deus. Hola, bo día a todos os compañeiros concelleiras e concelleiros e todas as persoas que nos siguen desde a bancada e que nos están vendo por streaming. En relación con este asunto mencionado e que está sendo tratado por todos os grupos, o Partido Popular manifesta o seu voto a favor, como non podía ser de outra maneira, dado que se trata do cumprimento dunha sentenza firme ditada polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia,
que obriga a cambiar ese nivel de protección do edificio. Entendemos que esa sentencia é de obligado cumprimento e xa o resto de administracións xa se personaron no proceso xudicial correspondente. Con esta sentenza se obriga tamén a cambiar, a parte do nivel de protección na ficha, os planos correspondientes do PEPRI. Por lo tanto, o noso sentido de voto é a favor. As sentencias se ditan para cumplirse, todos os procedementos han sido garantidos no proceso xudicial e creemos que o voto non admite ningún tipo de discusión. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada. Sí, gracias. Compartir, evidentemente, as consideracións por orden de intervencións da señora Martínez e da señora Beira, que fai un análise que temos feita das consideracións que a propia sentencia relata sobre porque chega á conclusión de que o argumentario do Concello non era suficientemente acreditativo das probas para protexer no nivel 3 esta parcela e, por lo tanto, pasala a outro nivel 4, que é o que literalmente establece o fallo, que o fallo literalmente di debendo outorgarse o nivel 4 coas modificacións correspondentes nos planos e fichas individualizadas do inmoble, que efectivamente se eleva a puro e debido efecto neste acordo que hoxe se propón a este pleno. Tamén as consideracións do señor Deus e señor Varela, a min o que sí que me sorprende é que se sorprenda. Chámame a atención que lle resulten alarmantes as novas formas de xestionar por parte do Departamento de Urbanismo, porque eu creo que teño unha certa confusión entre o que é a seguridade xurídica e a inacción. A seguridade xurídica, precisamente, tanto no ámbito do urbanismo como en calquera das prestacións dos servicios públicos, é precisamente xestionar os servicios conforme a normativa, neste caso urbanística. Xa comentei en algunha ocasión que non se trata nin de exceso de celo e non se trata de barra libre tampouco no ámbito do urbanismo, pero sí que do que se trata é de levar a puro debido efecto unha sentencia que podemos ou non compartir efectivamente. Nos traballaremos pola mellor protección do noso patrimonio, pero temos unha sentencia que necesariamente hai que cumprimentar. E, en ese sentido, todos os informes técnicos e xurídicos e incluso as consideracións da Secretaría Xeral do Pleno na pasada Comisión Informativa acreditaron que, en este sentido, o expediente chegaba como ten que chegar. E, en ese sentido, digo yo con máximo respeto, porque é unha cuestión que comentamos con a Comisión Informativa, pero vista a súa alarma, sabe, vostede mismo preguntou nesa Comisión Informativa que fora das adaptacións dos niveis de homoxenizacións de protección conforme á Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia. En ese sentido, vostedes remitiran unha proposta á Consellería para este tema. A Consellería contestoulles que era o Concello que tiña que enviar as propostas de homoxenización de niveis e así estamos actualmente. Quero dicir que, en ese sentido, menos alarmas e, en este caso, máis cumprir as sentencias que nos corresponden. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Queda, polo tanto, aprobado. Pasamos aos asuntos 6 e 7. Antes de que o señor secretario proceda á lectura dos mesmos, anúnciolles que se acordou o debate conxunto dos asuntos 6 e 7 da orde do día, cunha primeira quenda de 5 minutos e unha segunda quenda de 3 minutos para os distintos voceiros e voceiras, procedendo posteriormente á votación por separado dos asuntos. O asunto 6 se votará en primeiro lugar requerindo maioría absoluta do Pleno para a súa aprobación e o asunto 7 en segundo lugar requerindo únicamente maioría simple. Polo tanto, señor secretario. Como ben dixo a señora alcaldesa, son obxecto de tratamento conxunto pola súa íntima vinculación segundo acordou a Comisión de Portavoces. Asunto número 6, cambio de uso do abastecemento público e asistencial público da parcela de titularidade municipal correspondente ao mercado municipal de Monte Alto polos usos de abastecemento educativo e cultural. E asunto número 7, aprobación definitiva do estudo de detalle de ordenación de volumes en sistema local de equipamento do mercado de Monte Alto, agosto 2019. Ben, ten a palabra para unha primeira exposición por parte do Goberno o concelleiro señor Díaz Villoslada. Sí, gracias de novo, señora presidenta. Agradecer
posibilidade que deu a Xunta de Portavoces para debatir os dous asuntos ou presentalos conxuntamente porque están absolutamente interrelacionados e están interrelacionados dunha forma completa desde a perspectiva do que é a xestión urbanística para posibilitar, eu creo que unha actuación que xa viña preestablecida, evidentemente encargada desde o mandato anterior para levar adiante unha actuación importante en Monte Alto como é a da rehabilitación da praza e do mercado. E en ese sentido, moi brevemente, por unha parte, é necesario modificar o cambio de uso previsto no planeamento, porque, como sabemos, no plan xeral estaba clasificada esta parcela do mercado municipal de Monte Alto como solo urbano consolidado coa calificación urbanística de equipamento público nas categorías de abastecemento na súa maior superficie e benestar social e existencial, no cruce das rúas Forcarei e Joaquín González e como viario público local na súa esquina oeste. En ese sentido, unha das principais características desta sustancial mellora tanto da praza como do mercado vai ser unha reubicación, eu creo que todos creemos que importante da Escola Municipal Infantil e a disposición de usos que leva adiante tanto o anteproxecto como actualmente o proxecto xa redactado de disposición de usos e necesita evidentemente unha modificación desta calificación para darlle maior flexibilidade. Por iso, procede propoñer a este pleno, como se dictaminou en comisión informativa, este cambio de uso da parcela de titularidade municipal polos de abastecemento educativo e cultural, todos eles de titularidade pública para a totalidade da parcela. E, correlativamente, traese tamén ao Pleno, tamén dictaminado o asunto na pasada Comisión Informativa de Urbanismo e Vivenda, a aprobación definitiva do estudio de detalle necesario para poder levar adiante esta actuación de reforma, rehabilitación, tanto da praza como do mercado. O estudio de detalle ten por obxecto necesariamente o reaxuste das alineacións da parcela dotacional calificada no pregón de 2013, a ordenación dos volumes edificables e o establecemento das condicións estéticas para garantir a integración da edificación proxectada no seu ámbito. En ese sentido, no período de información pública non houbera alegacións de ningún tipo e contouse co informe favorable da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de data 5 de agosto de 2019. Por iso, o segundo acordo correlacionado co anterior para a posta en marcha da remodelación de Praza e Mercado de Monte Alto sería esta aprobación definitiva deste estudio de detalle para a súa posterior publicación e aplicación efectiva. Máis nada, gracias. Ben, moitas grazas. Iniciamos a quenda de intervencións. Lembrolles 5 minutos a primeira, 3 a segunda. Señora Martínez. Bueno, neste asunto, se hai algo que é claro, e que temos todos claro, é a necesidade urxente da reforma do mercado de Monte Alto, unha reforma prometida ao inicio do mandato anterior, hai 4 anos, unha reforma pola que levan esperando os veciños desde hai moito máis tempo. É evidente deterioro de algunhas partes do mercado xa non pode esperar máis tempo. É evidente tamén que unhas instalacións en mal estado reducen o dinamismo e limitan a competitividade dos postos do mercado. Creemos que é fundamental o cambio de usos de abastecemento e asistencial público a abastecemento educativos culturais para poder facilitar, entre outras cousas, a imprescindible mellora desa escola infantil. Un cambio de usos que tamén permitirá darlle cabida a unha demanda da Asociación de Veciños de implantar ali un local para usos propios da súa asociación. Imos facer a aprobación do estudio da ordenación do mercado é un trámite sinxelo porque pasar de equipamento público a dotacional público non necesita a modificación do PEXOM, senón a aprobación no pleno, o que neste caso imos facer. Vemos de moi boa gana, evidentemente, ese estudo da ordenación dos volumes, o aliñamento dos elementos e as novas condicións estéticas, pero o que nos causa temor, por iso vamos a pedir un informe, é o oscurantismo que en torno á xestión do parking se ten realizado durante moitos anos atrás, o parking que está no propio mercado. Malia isto, imos votar a favor nos dous asuntos, porque insisto na necesidade da urxencia da reforma deste mercado, pero estaremos moi pendentes de supervisar o que aconteza en relación ao parking. Moi ben, moitas grazas, señora Beira.
Sí, no que ten a ver co asunto 6 e 7 de cambio de uso da parcela do mercado de Monte Alto e a aprobación definitiva do estudo de detalle de ordenación de volumes, desde o BNG sinalamos que imos votar a favor dos dous asuntos. Por unha banda, o do cambio de uso consideramos que vai facilitar a flexibilidade de usos dentro do mercado e que precisa para aliñar, nunca mellor dito, o estudo de detalle co PEXOM e a axeitada cualificación das parcelas o que establece o proxecto presentado. Por outra banda, o estudo de detalle é un paso imprescindível para sacar de vez a concurso a obra da reforma do mercado de Monte Alto. É xa moita hora de facelo. Unha zona, a do mercado de Monte Alto, que precisa de vez unha actuación de rexeneración urbana aos niveis da que tivo lugar no seu día no campo da leña, durante o goberno bipartito, coa Consellería de Rexeneración ou naquel momento encargada da rexeneración urbana que precisamente dirixía un concelleiro do Bloque Nacionalista Galego. Compre darlle unha volta a esta zona para que poida ser empregada e desfrutada polo conxunto do barrio, que deixe de ser unha illa de cemento no corazón do barrio para pasar a ser un oasis de convivencia, de compra de proximidade, de ensinanza, de actividade veciñal e asociativa. O mercado municipal precisa de ser renovado, precisa non estar agochado entre o cemento, necesita ser o protagonista desta reforma. No noso mercado municipal hai produto dunha altísima calidade, de proximidade, cunha atención persoal e directa que merece ter unhas instalacións modernas e renovadas. O barrio precisa unha escola infantil municipal cunhas instalacións á altura do proxecto educativo que día a día, co esforzo da súa directora, das súas coidadoras e da AMPA, que tamén a sostén, un proxecto igualador no social, onde se educa desde o momento da entrada até a hora da comida, pasando polo seu horto nunhas instalacións absolutamente precarias, con problemas construtivos importantes, entre as que podemos salientar as humidades ou a falta de accesibilidade. Cun persoal que sen apenas espazo para sí é quen de levar este proxecto educativo desde unha escola infantil que deberá ser un orgullo para todos os membros desta corporación. Instamos con esta intervención ao Goberno local a manter desde este momento un diálogo constante coas praceiras do mercado de Monte Alto, coa comunidade educativa da Escola Infantil Municipal, coas entidades que empregan os locais deste inmóvel municipal e, por suposto, coa Asociación Veciñal de Monte Alto, que xa no seu día fixo achegas con carácter previo ao concurso de ideas e que estou absolutamente segura que desexaría seguir poder participar pois deste cambio que é ben preciso para o barrio de Monte Alto. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señor Varela, pola Marea Atlántica. Grazas, alcaldesa. Bueno, estamos ante dous trámites urbanísticos que permitirán que o barrio de Monte Alto teña os equipamentos que merece. Un mercado, unha escola infantil e uns locais sociocomunitarios moi mellorados e circundados por un espazo público de calidade. Un proxecto urbano polo que tanto pelexamos no anterior mandato e que esperamos se poda materializar neste. É importante saber de onde vimos para ser conscientes de a onde nos diriximos. O pasado mandato foi un mandato duro onde nos atopamos cunha herdanza complicada de resolver, especialmente no eido urbanístico. Reconducir o futuro especulativo previsto para os peiraos interiores da cidade, desbloquear o parque ofimático e solucionar o conflito do Conde de Fenosa foron algúns dos procesos engorrosos nos que nos tivemos que aplicar polo ben da cidade, pero que nos exixiron un esforzo e dedicación inxentes. E ao mesmo tempo que resolvíamos esa herdanza, traballábamos na planificación das intervencións da Coruña do futuro. Estes días escoitamos falar da mellora do paseo marítimo, da penalización dos cantóns ou da recuperación da Solana como zona de baño libre. Todas intervencións programadas no anterior mandato pola Marea Atlántica, o cal nos alegra moito. Pero quizáis un dos ámbitos onde máis traballamos e máis expectativas tiñamos de cara a este novo mandato fose o da recuperación dos mercados como equipamentos clave para a dinamización dos barrios da cidade. Vivimos nunha cidade que, desgrazadamente, fixo unha aposta, especialmente na primeira década deste século, pola promoción das grandes superficies comerciais como modelo de consumo, dando como resultado máis dunha decena deste tipo de superficies na cidade, entre as que se atopa unha das máis grandes do Estado.
O resultado deste modelo é por todos e todas coñecido e demostrouse fracasado. A destrucción do pequeno comercio ou a dependencia do transporte privado son algunhas das súas consecuencias. Fronte a este modelo, traballamos no de consumo de proximidade, cos mercados como centros de relación e dinamización dos barrios. Mercados que imaginamos abertos ao espazo público e onde diferentes usos cidadáns puderan ter lugar. Non só de intercambio de produtos, senón tamén calquera outro compatible que poda dotar de vida a estes espazos e facelos funcionar como verdadeiras ágoras cidadás. Con esta filosofía pensouse o proxecto da Praza e Mercado de Monte Alto, un proxecto emanado dun concurso de ideas con máis de 70 participantes, que desembocou nun documento de execución que xa están en mans do Concello e que poderá, despois da previsible aprobación do estudo de detalle que faremos neste pleno, ser aprobado e licitado polo actual Goberno municipal. Cando dende a Marea Atlántica asumimos o Goberno municipal no 2015, atopámonos cun proxecto de intervención para a Praza de Monte Alto, ao fío da intervención que facía a compañeira de Cidadáns, elaborado pola anterior corporación do Partido Popular, que era absolutamente insuficiente. Un proxecto cosmético que simplemente facía unha serie de reparacións nos pavementos, pero que non interviña coa necesaria entidade nesa zona, nesa zona. Pola contra, o proxecto que elaboramos no anterior mandato foi o dunha obra que vai mellorar radicalmente esa zona do barrio, recuperando espazo para o peón e introducindo moito arborado, reubicando a precaria escola infantil para situala na zona máis soleada da praza, abrindo o mercado ao espazo público e dotando ao barrio de 2 locais sociais en moitas mellores condicións que os actuais. Estou convencido de que as praceiras e praceiros, a comunidade educativa ou os usuarios dos locales cos que nos reunimos numerosas veces para consensuar o proxecto están desexando ver o comezo das obras. Nós tamén. Agardamos que o Goberno, no resto dos mercados municipais, prosiga coa nosa labor nunha aposta forte e decidida. Ten a meirande parte do traballo feito, só ten que aproveitalo. E para rematar, resolver a dúbida, o respecto da dúbida que a compañeira de Cidadáns colocaba sobre o aparcamento, decir tamén que no anterior mandato iniciamos a reversión de ese aparcamento e esperamos, dende logo, para clarificar a situación do mesmo, que ese traballo continúe neste mandato. Grazas. Grazas, señor Varela. Ten a palabra o señor Deus. Moitas gracias, alcaldesa. Atopámonos coa tramitación de 2 expedientes que afectan á parcela do mercado de Monte Alto. Por unha banda, o cambio de usos na devandita parcela, que non é máis que pasar de ter varios usos asignados a zonas determinadas a ter un uso xenérico en toda a parcela, abastecemento educativo e cultural, todo iso mantendo a titularidade pública. Doutra banda, preséntase a aprobación definitiva do estudio de detalle na parcela do devandito mercado. A súa aprobación inicial realizouse na Xunta de Goberno Local do día 20 de maio do 2019, apenas a 6 días das eleccións municipais, o que pon de manifiesto a ausencia total de xestión do Goberno da Marea nos seus 4 anos ao fronte da nosa cidade, esperando ao tempo de desconto para poder presentarse ante os cidadáns con algún tema dos moitos que prometeron e que foron quedándose un tras outro no tinteiro. E con motivo disto que acabo de expoñer, quería pararme un pouco máis en algún aspecto. O Partido Popular, no ano 2015, deixou preparado e licitado un proxecto para intervención inmediata no mercado de Monte Alto. A chegada do Goberno Municipal de Marea Atlántica supuxo a anulación de dito proxecto. E o que é máis grave, o atraso de 4 anos para as xentes de ese barrio. Non era unha actuación cosmética, a actuación era de casi 1 millón de euros. O que foi peor foron os 4 anos en donde non se fixo absolutamente nada. E esta parálisis é algo ao que Marea Atlántica, os seus socios de goberno, señora alcaldesa, fíxonos afeitos, non? Por poñer algún exemplo de paralización absoluta na nosa cidade, podemos lembrar o edificio do Remanso, actuación lamentable onde se rescindiu o contrato asinado coa empresa que ia executar as obras, tendo o Concello que facer fronte a unha indemnización. As obras de mellora na Rosaleda, que ni siquiera se contemplou. A piscina do barrio do Castrillón, que 4 anos despois atópase no mesmo estado que o deixou o PP. 0 investimentos en garderías ou centros cívicos, e precario mantemento dos existentes, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, un longo etcétera de promesas incumpridas, un triste récord
e digo triste polo que supuso de perdas para a cidade. Casi 170 millóns de euros en investimentos sin executar en 4 anos de goberno da Marea Atlántica. Celebramos, por tanto, que despois destes 4 anos de parálise póñase en marcha este expediente, unha obra tan demandada por os veciños e as veciñas do barrio de Monte Alto. Estes veciños levan esperando por esta actuación moito tempo. Dende o Partido Popular esperamos que, como esta, outras actuacións na cidade póñanse en marcha e déaseñes o impulso necesario, impulso que nos últimos 4 anos non existiron nos barrios. Votaremos, por tanto, a favor, desde este Grupo Municipal do Partido Popular, para aprobar os 2 asuntos que se presentan a este pleno, nestes expedientes que teñen que ver coa parcela do mercado de Monte Alto. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, señor Deus. Iniciamos a segunda quenda de 3 minutos. Señora perdón, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Vou ler 3 liñas do que era o texto do anteproxecto, que, bueno, está reflectido tamén no proxecto de rehabilitación, precisamente da Praza do Mercado Monte Alto, que creo que son significativas do que está previsto que supoña esta actuación de infraestructura en Monte Alto. Porque cando di que o proxecto, vou non ler en castelán que como está o proxecto, debe ir máis allá de su localización específica, considerando la plaza del mercado como un espacio potencial de centralidad en el barrio de Monte Alto y en el resto de la ciudad. Eu creo que esta, como filosofía do proxecto, é que aglutina moitas dos intereses, dos anhelos que teñen recollidos as diferentes concelleiras e concelleiros que teñen intervido. Eu creo que non é tempo xa de estar peloteando de quen son as responsabilidades ou as non responsabilidades de ter levado adiante durante estes 8 anos esta actuación. Nós, desde o Grupo Socialista, consideramos que este proxecto é un proxecto emblemático tamén, ben redactado de antes, nos o compartimos e por eso nos impulsamos os necesarios trámites urbanísticos para que, espero que en breve, o proxecto que xa está redactado remata a súa fase de supervisión e se poda consignar crédito para poder licitalo e que Monte Alto, por fin, teña esta remodelación. E máis nada. Gracias. Moi ben, grazas. Agora sí, a segunda quenda de 3 minutos. Señora Martínez, renuncia. Señora Beira, non? Señor Varela. Sí, por alusións. Bueno, eu non sei, señor Antonio Deus, se vostede estivo no mercado de Monte Alto, se vostede visitou a escola infantil ou os locales sociocomunitarios. Eu, se non o fixo, pois explico, non? Pero, dende logo, o que hai ali son equipamentos que non cumplen os requisitos mínimos de habitabilidade que deberían de ter uns equipamentos municipais. E por eso, cando chegamos e nos encontramos co seu proxecto, que, insisto, era absolutamente insuficiente, porque o que facía eran reparacións nos pavimentos, no plano da plaza, sí, introducía uns xogos infantiles, pero actuaba exclusivamente no plano da plaza. Paramos ese proxecto porque entendíamos que esa zona necesitaba dun investimento en condicións. Necesitaba que a escola infantil deixara de ser unha escola infantil lúgubre e húmida e pasara a zona máis soleada da praza, ou que os locales sociocomunitarios se abriran a mesma. E, ademais, que o mercado, como intentamos facer en todos os proxectos de mercados nos que traballamos, tanto neste como no de Durmideiras como no de Santa Lucía, intentamos abrir o mercado a praza, que o espazo público entrara nos mercados. Bueno, pois toda esa tramitación que tamén exixiu tramitación urbanística está feita. Vostedes efectivamente deixaron un proxecto insuficiente e nós transformamos ese proxecto de 1 millón de euros en outro de 4 millóns de euros que transforma e dota a ese espacio, a todo ese entorno dunhas calidades que o barrio necesita. E tamén por alusións, citou o remanso. Non sei se vostede está enterado, xa se discutiu neste salón de plenos numerosas veces, pero o proxecto do remanso era un proxecto ilegal, que non cumplía as determinacións urbanísticas, porque construía un edificio de 2 plantas nunha zona verde, algo que non está permitido polo plan. Efectivamente, o seu compañeiro, o seu homólogo anterior,
fixo aquel cambiazo, non? Quitándolle ou poñéndolle a palabra quiosco a un edificio de 2 plantas para ver se así colaba, pero é que non era legalmente ou viable urbanísticamente falando. E o que fixemos de novo foi facer un proxecto en condicións, adaptado ao planeamento, incluso modificando o planeamento, con esa seguridade xurídica con respecto ao planeamento que antes reivindicaba. Modificamos o planeamento para darlle a cubillo a un proxecto que sí, que se adaptara ás determinacións urbanísticas. Neste caso tamén, co informe favorable da Dirección Xeral de Patrimonio, porque, como sabe, esa zona está afectada polo camiño inglés. Xa para rematar, bueno, nos dende logo aledámonos de que o traballo que comezamos, o traballo que se fixo, que non é outra cousa que traballo feito con cartos públicos e con diñeiro de todos e de todas, pois teña continuidade. E dende logo, nese camiño, señores e señoras do Partido Socialista, nos van a topar. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Señor Deus. Moitas grazas. Bueno, a demagoxia a que non tengas feito a Marea non ten límites, como estamos observando, non? O sea, sempre falan de facer, pero creo que en 4 anos os veciños non viron absolutamente nada. Non sei onde están as cousas que vostedes fixeron. Desde o Partido Popular, desde logo, non queremos acostumbrarnos a esta herencia, a esta forma de facer política. E vou lembrarlle, señor Varela, a súa fantástica chega que desde o seu goberno fixeron no capítulo de mercados municipais, xa que o está usted nombrando. Desde sempre, as 9 prazas de abastos de titularidade pública viñan de recibir un trato privilexiado, pero co goberno municipal de Marea Atlántica non foi así. En vou enumerar algúns incumprimentos. Mercado de San Agustín. Unha das primeiras accións da Marea foi frear a reforma deste mercado, que estaba en marcha. Chegouse a comprometer por escrito que o faría a obra ao longo do mandato. 4 anos despois, non hai nin proxecto. Non fixo a reforma que prometeu. Mercado de Monte Alto. Cando chegou Marea, como decía, tamén estaba licitada a obra de reforma da praza e do mercado de Monte Alto. Poderían vostedes haberla completado, se é o que pretendían para seguir adiante con ese proxecto. Desprezouse ese proxecto e anunciouse que se iniciaría un novo proceso de licitación en outubro de 2017. Presentáronse unhas imaxes virtuais do proxecto, moi típico da súa consellería, pero a espera prolongouse hasta hoxe. 4 anos despois, a praza está como estaba. 4 millóns siguen esperando para licitar. Mercado de Dormideras. A Marea tamén deixou no congelador a súa reforma, cun orzamento de 1,4 millóns de euros. O mesmo deixamento esténdese aos restos dos mercados municipais, Conchiñas, Viña, Ramón Cabanillas, Palavea. Quixen deixar para o final o que tristemente ocorreu no mercado de Santa Lucía. Non se respectou desde o primeiro momento o protocolo de colaboración entre o Concello e a Xunta de Galicia asinado en setembro de 2014. A intención sempre foi esa, non respetar o asinado, e para iso Marea Atlántica valeuse de múltiples estrataxemas. Preferiuse perxudicar a todo un barrio, as súas xentes, ao seu comercio, antes que acordar unha actuación na que veciños, comerciantes e a Xunta de Galicia estábamos de acordo. Fíxose caso omiso a presentación de máis de 3.200 firmas de veciños que demandaban algo tan necesario como un novo mercado, o centro de saúde para unha población envellecida que merece unha mellora na súa atención sanitaria. Non se tiveron en conta tampouco as firmas de máis de 150 comercios do barrio, todo o tecido comercial da Farperda pedindo a berros esta actuación. Nin que decir ten o caso omiso a todas as mocións aprobadas no pleno do Concello e mesmo o apoio do Parlamento de Galicia. Nin que decir ten que os barrios da cidade levan 4 anos de absoluto abandono. É a sensación e a queixa da maioría de veciños e asociacións coas que nos reunimos. E, por suposto, o barrio de Monte Alto non é alleo a esta situación. Para mostra, farei un pequeno repaso dos investimentos que neste barrio se fixeron durante o mandato do Partido Popular. Señor Deus, desculpe, vai vostede fora de tempo, ten medio minuto. O que quero acabar é que se fixeron investimentos no barrio de Monte Alto que sobrepasaban os 4 millóns de euros. Por lo tanto, son outros, señores da Marea,
os que teñen nin tiveron nada que ofrecer a esta cidade. A cidade está hoxe, en todos os aspectos, infinitamente peor que cando vostedes colleron as rendas da cidade. E tamén hai que recordar a aqueles que as puxeron en súas mans. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Sei que estamos todos empezando o curso. Temos que ir adaptándonos, pero eu pregaríalle a todos os concelleiros e concelleiras que, por favor, nos ciñamos os asuntos que se están a debater, sen introducir novos elementos do debate que poden dar lugar a alusións, sen que estea no ánimo desta presidencia a coartar o debate, si lles pediría que se ciñan os temas que se están a tratar. Señor Díaz Villoslada. Sí, moi brevemente, porque eu creo que o do que se trata agora non é de relatar éxitos ou fracasos do pasado de uns e de outros, trátase de levar adiante unhas modificacións urbanísticas necesarias para que os veciños, para que as veciñas de Monte Alto e para que os rapaces e as rapazas a escola infantil, unha vez que este ubicada, teña mellor servicio. Entón, do que se trata, hoxe, neste acordo, eu creo que é máis de pronunciarnos sobre as adaptacións urbanísticas necesarias, tanto a nivel de estudio de detalle como de cambio de usos, para poder levar adiante un proxecto que, como lle dixen señor Varela, compartimos na súa estructura, na súa análise funcional, tamén na súa filosofía, tanto na modificación do que a praza, a escola infantil, os usos para locais comerciais ou de mercado e os usos para locais sociais e tamén a habilitación ou a mellora dos espacios de aparcamento que, para nós, señora Martínez, tamén será obxecto de unha especial atención. E en ese sentido, bueno, pois, congratularnos si estes acordos reciben o apoio nas maiorías cualificadas necesarias ou non cualificadas para levar adiante esa modificación urbanística, que poidamos, por fin, poñer en marcha por parte do Goberno actual esta importante actuación en Monte Alto. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Procedemos, por tanto, a votación por separado dos puntos 6 e 7. Asunto 6, votos a favor. Queda, polo tanto, aprobado por unanimidade. Asunto 7, votos a favor. Queda tamén aprobado. Moitas grazas. Dicía antes, se me permiten, que estamos iniciando o curso, igual que os cativos que iniciaron onte, ás veces aún lle custa adaptarse ás normas. Lembrolle aos concelleiros e concelleiras que, aínda que as necesidades fisiolóxicas ou políticas sexan imperiosas, lémbrense de pedir permiso a esta presidencia para abandonar o salón de plenos e para volver a entrar, aínda que só sexa, señor Laje, por manter as formas. Moitas grazas e pasamos xa ao punto número 8. Aprobación da modificación do orzamento do INCE 2019, cuxo proxecto se aprobou na Xunta de Goberno Local de 1 de agosto de 2019. Ben, ten a palabra o señor Laje Tuñas polo Goberno Municipal. Gracias, señora alcaldesa. As miñas desculpas, a verdade é que diante dunha chamada da voceira do Partido Popular xa se me esqueceron incluso de facer petición. Ben, que reine a cordialidade, que seguro que todo vai mellor. Estamos diante dun modificativo que afecta ao Instituto Municipal, o INCE, e quero facer neste punto un resumen breve sobre o obxecto do mesmo, que xa foi abordado no propio Consello do INCE e tamén na propia Xunta de Goberno. É dicir, estamos diante dun asunto xa moi coñecido. É necesario realizar modificacións no orzamento do INCE. Por unha banda, o orzamento do Concello disminueu o importe das transferencias ao INCE en 125.000 euros e obrigou a facer unha baixa por anulación de créditos dos 125.000 nos orzamentos do citado instituto. Esta disminución débese a unha transferencia dos recursos previstos para o mesmo que se fixo concretamente á Fundación Luis Seoane. A baixa impútase, como saberán os propios membros da Comisión de Facenda, a dúas aplicacións do capítulo 4 nas cales hai crédito disponible e, polo tanto, pode ser obxecto de minoración. Concretamente, dúas partidas, unha de 62.000 euros e outra de 63.000. Nestas aplicacións non se produce unha merma nas prestacións programadas, é dicir, non afecta a toda a cantidade de accións no eido cultural que se desenvolven ao longo do ano,
dado que se cubre co crédito previsto. Só por aclarar, a título informativo, o que significa axudas nominativas, subvencións nominativas, entre outras, que estamos a ver que ao non existir orzamento non se podían tramitar. Por outra banda, o orzamento do INCE conta este ano con menos transferencias do Concello que no exercicio anterior. E isto, lóxicamente, afectou de forma importante algúns programas e concretamente a contratación dos servicios de festa. É necesario incrementar esta partida en 490.000 euros para manter o nivel de programación tanto en cantidade como en calidade. Nese sentido, entendendo que o que estamos é xestionando a realidade dun orzamento prorrogado, sabendo que é necesario que traballemos cara ao 2020 o antes posible nun novo orzamento, entendemos que este modificativo debía de ser tramitado para poder manter as prestacións que se acometen desde o propio Instituto de forma razonable. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Iniciamos a quenda de intervencións. Teñen os voceiros municipais 5 minutos na primeira quenda e 3 na segunda. Señora Martínez. Ase de aprobar o proxecto de modificación do orzamento do INCE de 2019, traemos aquí o expediente modificativo. Entendemos, unha vez estudiada toda a documentación, que houve unha mala previsión de gastos, visto o informe de intervención, onde di que en termos de estabilidade presupuestaria estáse financiando un gasto non financiero con un ingreso non financiero como é o remanente líquido de tesourería, o que implica maior risco de inestabilidade o peche do exercicio. E decíamos que a previsión se fixo mal porque se a día 19 de xullo somente se dispoñía no INCE de apenas 218.000 euros e aínda non se tiñan celebrado gran parte das festas da cidade, había que cumprir coa programación para o que queda de ano. De aí que sexa necesario incrementar esos créditos da aplicación correspondente que aquí se trae. Como Ciudadanos non se encontraba aquí, cando se aprobou o orzamento, nos ímonos abster e esperamos que os próximos orzamentos reflictan a realidade de todos os gastos que se van a producir para que a metade de ano non nos volvamos a ver nunha situación como esta. En definitiva, que as previsións se fagan con maior rigor atendendo todas as necesidades. Confiamos no compromiso adquirido, tal e como comentou na comisión o vicepresidente do INCE, o señor Celemín, de que cada fundación, departamento, recinto, teatro, etc., sigan as instruccións de que no próximo orzamento programen e contraten conforme o orzamento establecido, e confiamos tamén no compromiso de que de ningunha maneira e sen ningunha excepción se vai a traspasar cartos dun lugar a outro, porque, como el mesmo dicía, eso supón, ademais dun esforzo, pois un traballo administrativo excesivo. Grazas, señora Martínez. Ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, quero saudar a todos os membros da corporación e, en particular, ao público que está presente neste pleno e as persoas que o están seguindo a través de internet. Bueno, vou procurar ser breve. É o primeiro pleno ordinario da corporación. Son moitos os asuntos a tratar e non quero contribuir a alongalo innecesariamente. Anticipo que o labor de oposición do BNG non vai consistir en poñer paus nas rodas ao goberno. Creemos que ese xeito de facer oposición non é o que precisa a cidade. Por iso anticipo que non imos dificultar que a modificación dos orzamentos do INCE resulte aprobada. Mas, con todo, quixéramos facer algunhas consideracións. Polo que sei, porque son novo nesta corporación, que os orzamentos do INCE, unha vez aprobados, sofran varias modificacións ao longo do exercicio e xa todo un clásico neste Concello. Por tanto, é necesario orzamentar con máis rigor para evitar estas situacións, tanto no INCE como noutras entidades dependentes do Concello, e, por suposto, evitar o baile na asignación de recursos entre elas. O propio señor Celemín, como se acaba de comentar, manifestou en comisión a súa vontade de intentar acabar con estas situacións. E o propio interventor, como tamén se acaba de comentar, sinala que o financiamento de gasto non financeiro recurrindo ao remanente líquido de tesouraría pode implicar un maior risco de inestabilidade a peche de exercicio.
E dito isto, o suplemento e a transferencia de crédito están destinadas fundamentalmente a sufragar as actividades festivas pendientes de executar, moitas delas festas dos barrios. O BNG non nega a necesidade de que o Concello coopere tamén económicamente con estas actividades festivas. As festas dos barrios cumplen unha función importante na dinamización dos barrios e, ademais, cumplen tamén unha función a hora de crear vencellos colectivos, a hora de crear sentimento de comunidade. Mais quero lembrar que do INCE depende a programación de recintos como o Coliseum, o Fórum, o Ágora, o Teatro Rosalía de Castro, e, dende o noso punto de vista, algo falla cando as festas absorben boa parte dos recursos do INCE e son recurrentes as modificacións orzamentarias para atender os gastos das festas. Polo tanto, agardamos que de cara ao futuro se teñan en conta todas estas consideracións, se corrixan estas situacións, pero en calquer caso anuncio que o BNG votará a favor. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, señor Jorquera. Señor Martínez Durán. Moi bo día a todos e a todas, as membros da corporación e as persoas que nos seguen no salón de plenos ou dende a casa e tamén aos xornalistas que están presentes na sala. Segundo modificativo de crédito impulsado polo novo goberno e segundo modificativo de crédito que ven ao pleno e segundo modificativo de crédito que non trae un contido de futuro, ninguna novidade sustancial, axustes ou cuestións que quedaran do mandato anterior. E neste caso, ademais, para corrixir erros que arrastramos da non aprobación dos orzamentos, e agora me referirei a iso. Con esta falta, digamos, de iniciativa ou de ritmo, vamos a decirlo así, pois non me sorprende, eso sumado á obsesión dunha parte da corporación, non me sorprende que sigamos todo o tempo falando do mandato anterior, do pasado, da Marea Atlántica, etc. O certo é que o único modificativo urxente, o único urxente, diría eu, que tiña o novo equipo de goberno para traer a este pleno, era o que tiña que resolver a falta de crédito para pagar a renda social municipal e as axudas de emerxencia, e o certo é que cumpridos case os 100 días, pois ese modificativo non está aquí e temos que debater, se é que hai algo que debater, sobre este modificativo do INCE. Eu non sei que outras prioridades terán na área de benestar social, digo francamente, pero a verdade é que a Conselleira de Benestar Social tivo 9 meses para preparar este modificativo. Digo 9 meses porque está xestionando o orzamento que a propia concelleira, a señora Neira, como voceira e máxima responsable do Grupo Municipal Socialista, decidiu a comezos de ano que tivese este Concello. Decidiron que non houvese uns orzamentos completos, que se prorrogasen os do ano anterior, por tanto, se está xestionando o orzamento que se decidiu naquel momento. Eu advertínlle daquela que se equivocaba, e creo que se equivocaba. E 9 meses despois queda claro que se equivocaba. Propuxémoslle ao novo goberno aprobar uns orzamentos completos, propuxémoslle no mes de xuño para recuperar a capacidade de investimento e para que non houvese problemas á hora de chegar a fin de ano. Optouse por non facelo, é responsabilidade do goberno. Ofrecemos e reiteramos hoxe a nosa colaboración tamén para traer canto antes o modificativo que resolva as axudas de emerxencia e as rendas sociais municipais que non se están pagando. Como non hai moito contido, eu, con permiso da alcaldesa, a quen prometo pedirlle permiso para abandonar o salón de pleno e ir ao baño, como non hai moito contido, eu quería referirme a algún outro asunto de actualidade no ámbito do INCE, no ámbito das políticas culturais. Refírome ao noroeste. Teño un pequeno problema que non sei moi ben con quen falar do noroeste, a vista do intercambio público de opinións entre o Concelleiro de Cultura e a Concelleira de Festas. Tampouco tería moi claro con quen falar para falar das escolas infantís, e imos ter que falar das escolas infantís porque un concelleiro opina sobre as escolas infantís, pero é outra concelleira de Benestar Social que me mira agora e me di que é con ela quen as visita un par de días despois. Eu creo que era bo, alcaldesa, clarificar canto antes. Nos presentamos unha pregunta escrita neste pleno para animar a ese debate interno e que nos aclare quen se vai facer responsable do noroeste, quen é o máximo responsable do INCE
etcétera, etcétera. Refírome, eu quería falar das declaracións que facía outro día o concelleiro nas que aventuraba que había que tocar o noroeste porque o formato non era de todo acaído. Eu creo que sería un erro e quería dar un consello humildemente e facer unha proposta. O consello é que non se toque demasiado o noroeste, non sendo que se teña unha boa idea contrastada que mellore o que foi unha fórmula de éxito nos últimos 4 anos, que foi unha idea e unha iniciativa que impulsou o Goberno Municipal da Marea Atlántica, pero que honestamente funciona porque fan posible dúcias de persoas, moitas delas traballadores municipais e outras moitas artistas e profesionais do sector musical. Eu creo que de mellorar, que se pode mellorar, non é desde logo mermando a diversidade nin de escenarios nin da oferta musical como se apuntaba nas declaracións públicas. A proposta é que para consolidar ese festival, que creo que é un festival de éxito, de referencia máis alá da cidade, sería bo que, e aí poden contar coa nosa colaboración, que se fixese un concurso público para dotar o noroeste dunha dirección profesionalizada, contrastada, e que ese concurso se convoque canto antes para que poida estar en vigor para a próxima edición e que para convocalo, ademais de contar con nós, que puxemos en marcha este novo noroeste e ademais temos 6 votos que poden facilitar a aprobación dos próximos orzamentos, que se faga tamén en colaboración co sector, cos profesionais e cos profesionais que son quen saben facer estas cousas. Nada máis. Gracias. Grazas, señor Martínez. Segunda vez que lles lembro que, por favor, se ciña no debate do punto que se está a tratar na orde do día, porque senón poderemos ter peticións por alusión, se non é intención desta presidencia coartar o debate, pero si é a intención non enrocarnos en bucles de debate interminables, sino que tratar de ceñirnos ao punto da orde do día que se está a tratar. Polo Grupo Municipal do Partido Popular ten a palabra a señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Antes de nada, y para que no me riña, señora Rey, yo entiendo que no quiere cortar nuestra libertad, pero estamos en un debate político. El tema de las alusiones está muy tasado y no porque alguien hable de un tema que no considere que no viene a colación, bueno, pues hay que pedir por alusiones. Los temas técnicos se tratan ya en las comisiones, en las juntas de gobierno, bueno, en otros foros. Aquí estamos en un debate político y por transparencia se debe facilitar que cualquiera hable de lo que considere oportuno mientras no falta respeto a los demás, como así siempre se ha hecho. Yo voy a hablar del INCE, del modificativo, voy a explicar el sentido de nuestro voto, que va a ser en contra, ya lo adelanto, y explicar un poco de qué va el modificativo, porque el señor Lange ha hecho así una exposición que es tal cual está el expediente, que realmente no dice absolutamente nada. Pretenden dar de baja 125.000 euros del INCE para programación de fiestas que no va a recibir el INCE del Ayuntamiento porque el Partido Socialista ha hecho una transferencia en el mes de julio a la Fundación Luis Seoane. Es decir, dinero de la programación del INCE que transfieren de manera opaca y por la puerta de atrás en julio, nada más llegar a la Fundación Luis Seoane para pagar facturas que no se querían pagar ni desde Cultura ni desde el INCE y que no deberían corresponder a la Fundación. Señor Martínez, no nos queda más remedio que hablar del pasado. No nos queda más remedio que hablar de su mandato, de los 4 años anteriores, porque de hecho las facturas que se pagan en la Luis Seoane son de la Marea. Entre otras, tribuna pública, ¿a que sí, señor Lange? Yo le pido que nos lo explique después. El chiringuito que se montó en la fábrica de tabacos con la excusa de exponer los proyectos del borde litoral, pero donde se realizaron otras actividades de la Marea con muy escasa asistencia, incluso en plena campaña electoral. Todo organizado por uno de los apoderados que tenía la Marea Atlántica en la jornada electoral que coincidió conmigo en la mesa electoral y con la señora Claudia Delso y el señor Xiao Varela. Un auténtico escándalo, retirar el dinero de las fiestas de los barrios para pasarlo a la Luis Seoane para estos fines. Y si no, corríjame si estoy equivocada. Una vez más, blanqueando a la Marea, señora Rey, igual que con la cubierta del estadio. Todo esto lo sabemos porque el Partido Popular lo preguntó en la Comisión de Hacienda. El resto de grupos, mudo, nada. Hemos pedido varias veces en el mandato pasado, los contratos menores de la Luis Seoane. Seguimos esperando.
No sabemos qué es lo que se ha contratado a través de la Luis Seoane. Nos imaginamos que bastantes asuntos que no tienen nada que ver, como es el caso de la tribuna pública, con el objeto de la Fundación. Después de haber hecho esta transferencia de los 125.000 euros en el mes de julio, ahora dicen que necesitan 490.000 para facturas y programación de fiestas hasta final de año y no justifican ni para qué. Financian la baja de los 125.000 que retiran al INCE con 62.000 euros para barrios y 63.000 para creadores. Los 490.000 euros que dicen que necesitan para fiestas proponen financiarlo dando de baja otros 38.000 euros para barrios, 57.000 para creadores y 45.000 para convenios. Los 350.000 restantes, efectivamente, con remanente de tesorería, y el interventor ya advierte que puede generar inestabilidad. Estos 490.000 euros son realmente, por lo que dijo el concejal en la Comisión de Hacienda, en buena parte para pagar facturas que aún no llegaron, dijo, pero es decir, facturas que tendrán reparos porque se contrataron ya sin presupuesto y, en consecuencia, sin contrato. Nos gustaría saber a qué van a dedicar ese $500.000 de euros, porque en el expediente realmente no se concreta. No estamos dispuestos a aprobar una baja en la partida de barrios de 100.000 euros, cuando, por ejemplo, en la Ciudad Vieja están pidiendo 80.000 para las fiestas y les dicen que es demasiado dinero porque lo han dedicado a pagar las fiestas de la Marea a través de la Fundación Luis Seoane. Cierto es que la mayor parte de las fiestas de este año las programó la Marea, pero algo más se podía haber hecho desde junio, que tomaron posesión, porque las fiestas, además de ser un fracaso bastante mediocres, influyeron en que aumentase el paro en la ciudad en 403 personas, casi un 3%. Programen bien las fiestas que quedan hasta final de año, empezando por los barrios y por las del Rosario. Cubran la dirección del INCE, dejen el sistema de reparos y, sobre todo, dejen de blanquear a la Marea. Fíjense si están blanqueando las que hasta le están pintando la pared toda de blanco, porque a los de Ocomún no les sirve el despacho que ocupaban ustedes antes. Ahora quieren un despacho nuevo que están reformando entero y que debe ser la obra más importante para la ciudad, porque llevan varios días trabajando en ella. Como ya he dicho, anunciamos nuestro voto en contra, que no impide que salga adelante el expediente con los votos de la Marea. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. Penso que hai que ter en conta todas as reflexións que fixeron as diferentes voceiras e voceiros dos grupos municipais. Señora Gallego, sin ningún ánimo de condescendencia e con máximo respeto, teño que decirlle que lle estou collendo cariño, porque creo que sería difícil que un non tivera a previsión de intervencións como a súa, bueno, quitando, lóxicamente, o da pintura, porque aí si lle teño que decir que recoñezo que os meus compañeros e compañeras do Grupo Socialista pois seguro que non tiveron a sorte que poden ter agora todos os grupos, e eu agradezco que aínda que o fai así desta maneira, pois que recoñeza que non somos cicateros coas necesidades estruturais que teñan os grupos, incluso coas mínimas situacións de dignidade e comodidade para desenvolver a súa tarefa. Aquí non se trata de blanquear a ningún grupo. Obviamente, eso non quita de que se hai que pintar, pois se pinte. Do que se trata, señora Gallego, é fundamentalmente de entender con normalidade o que é o funcionamento da Administración. E vostede o coñece ben. Eu non sei se vostede quixera propoñer que deixáramos de pagar e, polo tanto, que houbera un enriquecemento injusto aquelas actuacións, traballos ou festas das que vostede falaba que se teñen acometido. Para facer unha brincadeira está ben, para intentar utilizar unha certa demagoxia está ben, pero non resiste o rigor de ningunha administración que vostede diga que non se sabe a que se van a aplicar os fondos, cando ademais se detallou de forma, eu creo que moi concisa, cales son as baixas e cales son as altas e cal é a motivación. Evidentemente, este goberno non ten que xustificar nada do que se tivera feito antes e, polo tanto, cada pau terá que aguantar da súa vela, evidentemente.
Como pode comprender, aquí se teñen feito alusións a por que hai orzamento ou non hai orzamento. E vostede, pois, gustalle máis ese debate porque seguramente o viveu durante 4 anos. Eu non falarei de apoderados nin de interventores. O que sí lle podo decir é que a actuación que se está facendo en do INCE e a actuación que está facendo o Conselleiro de Educación e Cultura é unha actuación rigurosa. Non creo que vostede poida decir nada ao respecto. Pode facer valoracións sobre o que teña sucedido. En calquera caso, penso que auga pasada neste caso non move muiño, señora Gallego. As formas ou que vostede teña solicitado unha serie de datos, a mí non me consta. Eu non sei se fixo a solicitude neste mandato, o que se lle podo decir non a fixo, verdade? Bueno, pois xa lle adianto que os contratos aos que vostede fai referencia, si entra, e entendo que todo recurso público debe de ser coñecido e accesible por parte dos concelleiros e concelleiras, se vostede necesita dispor dos datos para facer a súa actuación política, a súa actividade, disporá deles. É dicir, o mantra de queixarse de que un non ten os datos a disposición, eu creo que se ten rematado. Lóxicamente, a Administración ten os seus tempos. Vostede fíxese que ven falando de algo, fíxese se non cambiou o chip, que sigue falando de que os pideu durante 4 anos, pero levamos desde o 15 de xuño e non os pideu. Entonces, a quen lle quere pedir contas? Vostede quere pedirlle contas aos que xa non están no goberno. Eu non lle podo dar contas do que se fixo con anterioridade. Podo decirlle o que se fará a partir de agora. Penso que administrar un ano onde hai cambio de corporación, vostede sabe o porque xa o viveu e sabe perfectamente que uns gobernos deixan organizadas as festas ou deixan organizados unha serie de actividades e ata o ano natural novo, ata o 2020, pois, de xeito pleno, non opera con todas as consecuencias o goberno entrante. Polo tanto, entendo que busque disculpas de algún xeito para non favorecer a aprobación desta modificación, pero en calquera caso penso que non se sostén. Se está actuando con rigor e se está actuando, sobre todo, dando cumprida conta do que hai que facer. Non se blanquea a ninguén. Non sei se vostede o que propón é que non se pague polos traballos que se realizaron. Pero cando se fala deso, eu creo que hai que actuar con rigor, porque estamos a falar de proveedores, estamos a falar de persoas que fan unha tarefa que a uns lle pode gustar máis ou menos. En calquera caso, se vostede detecta algunha ilegalidade, o que ten é que poñelo sobre a mesa e onde corresponda. E se non hai ilegalidade, vostede pode facer unha crítica política a que lle guste ou que non, pero aquí non se trata de blanquear a ninguén. Trátase de actuar con rigor. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Última quenda de 3 minutos para os grupos. Señora Martínez. Señor Jorquera. Señor Martínez. Moi brevemente. Señora Gallego, dicir que a Fundación Luís Seoane é un chiringuito da Marea, ademais, bueno, en realidade non sei para que a cualifico, porque creo que se retrata a sí mesma, pero creo que ademais de unha falta de respecto é un sinal de ignorancia e de desprezo polo funcionamento e pola historia da Fundación e dos seus profesionais tremendo. E é certo que estamos habituados a este tipo de cousas. Bueno, algunha xente non, porque este é o segundo pleno, pero tempo haberá para acostumarse a este tipo de intervencións da señora Gallego. Calificar tribuna pública como unha festa da Marea, pois tamén é injusto, sobre todo vindo dun grupo político que ali estivo representado, participando en debates e actividades, e que me consta que foi convidado. E xa tratar de argumentar o seu voto ou de descualificar a outra forza política presente nesta corporación acusando a alguén de ser apoderado ou de estar nun colexio electoral o día das eleccións, creo que non só a retrata vostede, senón ao seu partido e o lugar histórico do que ven o seu partido.
Gracias, señor Martínez. Turno de réplica, señora Gallego. Bueno, voy a empezar por el final, porque ya el colmo es que el señor Martínez nos dé lecciones de ética y de lo que hay que decir después de haber sido reprobado por todo el Pleno en el año 2016. Bienvenido al mundo de los orcos, señor Martínez. El chiringuito de la marea no me refería a la Fundación Luis Seoane, evidentemente. Me refería a que precisamente la marea no cumplía el objeto de la Fundación Luis Seoane. El chiringuito de la marea es tribuna pública porque expusieron los trabajos y a continuación se dedicaron a hacer sus fiestas. Claro que sí, señor Martínez. Contratos menores de la Luis Seoane. Claro, se los pedíamos a la señora Longueira, que es la directora de la Fundación Luis Seoane, del Partido Socialista, que yo sepa hasta ahora por lo menos. Era concejala socialista. Entonces, bueno, que no hay que pagar facturas. Claro que no hay que pagar facturas y no hay que pagarlas. Lo que queremos saber es para qué facturas era ese dinero. Si no nos las facilitan, no lo podemos saber. No vamos a bloquear el modificativo porque ustedes, la Marea y el BNG, van a votar a favor. Desde luego ustedes y la Marea, obviamente la Marea tiene que votar a favor, porque seguimos diciendo que llevan casi 100 días de blanqueo de la Marea. Un pacto no escrito, el escrito lo vimos todos, el no escrito es el blanqueo. Primero el modificativo para el sobrecoste de la cubierta del estadio. ¿Se ha pagado? ¿Era tan urgente? ¿Cómo va ese expediente informativo? Que era súper urgente aprobar aquel modificativo. Lo más urgente que teníamos, un sobrecoste de 1 millón para la cubierta del estadio. Ahora esta transferencia de 125.000 euros. El otro día, el colmo, le dan al señor Martínez precisamente la Comisión de Transparencia, la comisión que presidíamos nosotros y en la que destapamos el tema de los pisitos, de la cárcel, el tema de las bibliotecas. Pedimos explicaciones porque no nos la daban la Marea a través de las comisiones en las que ellos presidían, la de bibliotecas concretamente. Y se la dan precisamente al señor Martínez, que ustedes mismos reprobaron en este salón de plenos. El PSOE y la Marea tienen un pacto para taparse mutuamente. El PSOE paga el sobrecoste de la cubierta, paga las facturas irregulares, esconde lo que haya que esconder, seguramente que hasta lleguen a justificar que no se recupere el dinero de los pisitos. Y la Marea ya escondió en su día la sentencia del Castro del Viña, no envió la nulidad, que sepamos, de Someso al Consejo Consultivo, ni exigió responsabilidades por el conde de Fenosa. Seguirán en su línea. Eso sí, la Marea presidirá la Comisión de Transparencia para fiscalizar y controlar al Gobierno y que no destape pues, lo que tenga que destapar. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Última quenda, señor Lajetuñas. Bueno, penso que despois da súa intervención, señora Gallego, se constata precisamente que a vostede gustaballe máis a etapa anterior. Penso que se sentía máis cómoda nese pim-pam-pum e xa yo dixen nos primeiros plenos, non nos vai a topar aí. Teremos toda a pasión que teñamos que poñerlle ao debate, pero desde logo fora dun debate absolutamente estéril. O que sí lle quero anunciar, non a vostedes, sino ao conxunto dos concelleiros e concelleiras, porque é un compromiso que temos establecido e que ten establecido a alcaldesa da nosa cidade e a persoa que lidera o noso grupo, é que neste mes, a finais deste mes, comezos do mes de setembro, comenzaremos a negociación do orzamento por ano 2020. Non nos gusta facer moitos compromisos, pero sí nos gusta que aqueles que establecemos se poidan cumplir. Por lo tanto, señor Martínez, eu entendo que non coa mesma intensidade que coa señora Gallego, me dá a impresión de que se produce unha certa retroalimentación. Nos a verdade é que estamos bastante centrados no goberno e pouco no barullo. En calquera caso, intentar xustificar por que non fixeron as dotacións correspondentes, sesa para a renda social, ou sesa para o INCE, ou sesa para calquera outra cuestión, creo que non é moi de recibo responsabilizar nin a anterior voceira do Grupo Socialista, a miña compañeira señora Neira, nin creo que sesa moi elegante na búsqueda de un bo clima intentar decir que podemos levar 9 meses elaborando un novo orzamento. Penso que o que hai é que mirar cara adiante e se miramos cara adiante seremos capaces de construir. Eu acabo de escoitar a voceira do Grupo Popular e quedoume claro por que se opón a este modificativo e é porque considera
que como pode ser apoiado polo grupo do BNG, polo grupo da Marea e polo grupo socialista, o Partido Popular ten que facer outra cousa. Bueno, facer política así, señora Gallego, xa lle digo que non é o noso estilo. Si coincidimos en accións, pois coincidiremos en votacións e non pasará absolutamente nada. É dicir, non se pode actuar poñendo un velo ideolóxico que impida unir forzas. Neste caso, seguramente é un asunto que non ten tanta trascendencia, pero vostede está apuntando algo que me parece bastante perigoso pensando nos intereses xerais da cidade. Si un grupo político co cal non coincide en ideoloxía, coincide na proposta, eu creo que é positivo votala. E que a argumentación sexa decir que se blanqueou o goberno anterior ou que como xa hai votos suficientes o Partido Popular ten outra posición, bueno, creo que desde logo, en fin, non é nin da súa trayectoria, nin do seu nivel político, porque creo que decir eso, pois a verdade é que desmerece bastante a acción dun grupo como Popular que tivo responsabilidades de goberno. Do que se trata é de ver se hai que facer o que se trae a pleno. E nós entendíamos que era o que correspondía. Se vostede considera que hai algunha ilegalidade, reitero-llo, poño en riba da mesa. Poño en riba da mesa. Nós non a coñecemos, pero se vostede a coñece, poña en riba da mesa. Nós non vamos a cubrir ilegalidades de ninguén. Moitas grazas, señor Laje. Rematada a quenda de intervencións, procedemos á votación do punto 8 da orde do día. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. 8. Abstencións. 1. Grazas, queda aprobado. Pasamos á parte non resolutiva de control e seguimento da xestión. Señor secretario. Sí, toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 6001 de 17 de abril de 2019 a número 10.800 de agosto de 2019 e dos decretos da Alcaldía desde o número 2401 de 17 de abril de 2019 ao número 4.800 de 14 de agosto de 2019. A continuación, mocións, preguntas orais, preguntas escritas e rocos. Esto é isto, non? Vale. Ben, pois, adiante. Pasamos xa á parte das mocións. Tal e como se acordou na Comisión de Voceiros, se procederá á votación da urxencia de maneira separada. Unha votación por moción, non a votación conxunta da urxencia, dando así cumplimento a unha sentencia xudicial e o propio Reglamento Orgánico Municipal. Iniciamos o debate destas mocións co Grupo Municipal de Ciudadanos. O procedemento será o seguinte. O grupo que presenta a moción, a través do seu voceiro da súa voceira, explicará de xeito breve a motivación da urxencia. Despois procederemos á votación da mesma e acto seguido se iniciará o debate desa moción, iniciando a exposición o voceiro ou voceira que a propoña, continuando o resto dos grupos pola orde que se ten establecido en quendas únicas de 3 minutos e posteriormente se votará. Cando exista algunha emenda a algunha das mocións presentadas, o grupo que presenta a emenda a explicará na súa quenda de intervención, preguntando á presidencia posteriormente o propoñente se acepta ou non a emenda. Se a acepta, se votará a moción coa emenda, sexa de supresión, sustitución ou engádega. Se non a acepta, decae a emenda e, polo tanto, se votará a moción tal cal foi presentada e, en último caso, o propoñente sempre pode retirar a moción. Calquera dúbida neste sentido do debate, pois interrumpen e a solventamos. Empezamos ao debate de enmendas co Grupo Municipal Mixto de Ciudadanos. A primeira enmenda é a relativa a... Un segundo. A de ruídos.
Sí, moción para instaurar unha hora sen ruído en todas as festas da cidade para favorecer os nenos e nenas con dificultades de integración sensorial. Señora Martínez, para a exposición breve sobre a urxencia da moción. Así, tal e como acaba de decir, traemos a pleno a poder instaurar alo menos unha hora sen ruído en todas as festas da cidade para favorecer os nenos con dificultades de integración sensorial. Aplaudimos a iniciativa levada a cabo nas festas de Novo Mesoiro e gustaríanos que se tivera levado a cabo tamén en Monte Alto, na Falperra, en Mato Grande, en definitiva que se aplique en todas as festas infantís da cidade no que queda de ano e en sucesivos. Ben, procedemos á votación da urxencia da moción. Votos a favor. Tramítase a moción. Iniciamos a quenda de intervencións. A propoñente ten 3 minutos para a súa exposición. Pues los pasados 23 y 24 de agosto se celebraron en la ciudad las fiestas del barrio de Novo Mesoiro, en las que, por medio de la Concejalía de Bienestar Social y la Asociación de Vecinos, se puso en marcha la iniciativa 2 horas sin ruido para concienciar sobre las barreras a las que se enfrentan diariamente las personas con autismo y con dificultades de integración sensorial. Así, durante 2 horas, las atracciones infantiles instaladas en el barrio no tuvieron ni música ni sonidos y los niños con este tipo de dificultades y sus familias pudieron disfrutar de sus derechos e integrarse plenamente en la comunidad. Al mismo tiempo, el resto de las personas tuvieron la oportunidad de aprender a aceptar la diversidad y tomar conciencia de las barreras cognitivas, pero también sociales, con las que se encuentran habitualmente los niños que padecen dificultades de integración sensorial. Este tipo de iniciativas nos benefician a todos. Sin ellas es imposible que la población pueda ayudar si no entiende lo que pasa. Por ello, aplaudimos la iniciativa de la Concejalía de Bienestar y queremos que la misma quede plasmada y aprobada para que conste como cláusula en las bases de las contrataciones de todas las fiestas, que no se quede en una petición. Pedimos que se incluya como una norma de contratación de las fiestas y del INCE en todas las fiestas infantiles. Después de las de Novo Mesoiro, las hubo en Monte Alto, en la Falperra, ayer por la tarde en Mato Grande, este sábado que viene. En definitiva, nos gustaría que el gesto simbólico de Novo Mesoiro pase a ser un hecho consumado en las que faltan hasta final de año y ya como norma imprescindible y regulada en próximas contrataciones. El objetivo es favorecer a todos los niños con dificultades de integración sensorial y a sus familias, porque los niños necesitan atracciones que no les diferencien y que les ayuden a integrarse en la sociedad. Proponemos además estudiar la modificación de la Ordenanza de Protección de la Contaminación Acústica para que, en el caso de ser necesario, contemple su instauración y que la iniciativa pueda ser incorporada en los contratos con las diversas empresas que instalen en las fiestas y también en las contrataciones del INCE. Creemos que es muy importante que la gente se conciencie y aprenda a vivir con las personas que sufren estos problemas de una forma más normalizada. Si no entendemos lo que les pasa, no podremos ayudarlos. Por eso también nos gustaría que se promuevan por parte del Ayuntamiento campañas de sensibilización sobre el autismo, con el objetivo de facilitar la integración social de estas personas y fomentar el respeto a la diversidad de edades tempranas. Desde las administraciones públicas tenemos la obligación de facilitar la integración social de estas personas y esta pasa por una correcta y fluida comunicación por parte de la Administración sobre sus servicios de cara a estas personas. Por lo expuesto, el Grupo Municipal Mixto Ciudadanos eleva al Pleno al Ayuntamiento los siguientes acuerdos. Primero, el Ayuntamiento de A Coruña muestra su apoyo a las personas que presentan el trastorno del espectro autismo y, en general, a las personas con dificultades de integración sensorial y se compromete a consensuar y acordar la instauración de al menos una hora sin ruido en todas las fiestas de la ciudad a lo largo de todo el año para que los niños con autismo, problemas auditivos o parálisis cerebral en lo que afecte a problemas sensoriales puedan acceder a las fiestas de manera normalizada. Segundo, estudiar la modificación de la Ordenanza de Protección de la Contaminación Acústica para que, en el caso de ser necesario, contemple su instauración y que la iniciativa pueda ser incorporada en los contratos con las diversas empresas que se instalen en las fiestas y también en las contrataciones del INCE. Y tercero, el Ayuntamiento se compromete asimismo a promover campañas de sensibilización sobre el autismo con el objetivo de facilitar la integración social de estas personas y fomentar el respeto a la diversidad desde edades tempranas, poniendo a disposición de la ciudadanía toda la información acerca de esta iniciativa para su máxima difusión, llegando a todo tipo de perfiles. Moi ben, moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo Municipal do BNG, señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, queremos felicitar a Asociación de Veciños de Novo Mesoiro por poñer en marcha, en colaboración coa Concellería de Benestar Social, a iniciativa 2 horas en ruido. A contaminación acústica e a contaminación lumínica quizás son as dúas formas de contaminación sobre as que existe menos conciencia. Festas e ruído moitas veces parecen dúas palabras indisociables.
mas se o ruído afecta o dereito ao descanso e o dereito á saúde do conxunto da poboación, no caso das persoas con trastornos pertencentes ao espectro do autismo, problemas auditivos ou parálise cerebral, o problema é aínda moito maior. Por iso, creemos que é necesario, como di o texto da moción, garantir o acceso destas persoas ao disfrute das festas de xeito normalizado. É imprescindível favorecer a integración a todos os niveis destas persoas. Creemos que é necesario tamén realizar campañas de sensibilización e poñer en marcha iniciativas como a que fundamenta esta moción que axuden a adquirir conciencia das barreiras de todo tipo coas que se atopan os nenos e nenas con dificultades de integración sensorial. Barreiras que creemos que entre todos e todas temos o deber de contribuir a derrubar. Por todas estas razóns, o Grupo Municipal do BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, bo días a todas e a todos, quen está aquí no Salón de Plenos e máis quen nos vai seguindo polo streaming. Adiantamos dende a Marea Atlántica o voto a favor desta moción porque nos parece unha iniciativa positiva. En efecto, hai moitas persoas, nos preocupa especialmente a infancia, que non poden disfrutar das festas nas condicións nas que nos o facemos. Nos gustaría prestarlle neste caso especial atención a nenos e nenas que teñen dificultades relacionadas con trastornos do espectro autista, que é o que estamos falando actualmente, o trastorno específico da linguaxe, o trastorno de procesamento sensorial e outros moitos. Son trastornos que dificultan o procesado de información, que provén da contorna, xa sexa auditiva, visual ou táctil, e que realmente repercute en dificultades de aprendizaxe, problemas conductuais, dificultades á hora de establecer relacións sociais, influen na autonomía persoal destes nenos e das nenas, das súas habilidades para xogo e da súa capacidade para comunicarse. Nunhas festas onde se dá semellante cantidade de estímulos de todo tipo, sensoriais, auditivos, visuais, etc., pois poden ter un efecto, a verdade, que é moi perxudicial para estes nenos e nenas, non? Estes nenos que teñen os trastornos do espectro autista. E, de feito, con efectos duradeiros xa nos seguintes días e incluso na súa socialización. Por iso, consideramos que é unha iniciativa positiva. Estes nenos e nenas teñen ganas de disfrutar das festas cos seus compañeiros, cos súas compañeiras, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, e sí que creemos que na cidade hai que ir creándolle espacio a estas iniciativas que non podemos máis que felicitar. Tamén nos gustaría dicir que a marxe de que haxa unha iniciativa de asociacións ou de entidades para facer un espacio realmente a persoas con diversidade funcional, sí que creemos que teñen que reforzarse os servizos públicos e as administracións destinadas a favorecer as axudas a estas entidades, o asociacionismo, a realmente favorecer uns procesos de diagnose correcta deste tipo de dificultades, sistemas de asesoramento e a derivación de servicios para intervir e apoiar a estes colectivos afectados. Así que reiteramos o noso voto a favor e pedimos tamén dende as administracións que se poñan os recursos necesarios para isto. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. Buenos días. Un saludo a los miembros de la corporación y a todas las personas presentes y a los que nos siguen en streaming. Bueno, poner en marcha iniciativas que visibilicen algunas de las barreras con las que viven las personas con discapacidad es clave para acabar precisamente con estas barreras y avanzar en el camino de la normalización y de la integración de todos los colectivos en nuestra sociedad. Una de las muchas actividades que necesitan avances en la accesibilidad son las atracciones y los eventos festivos. Cierto que hemos mejorado mucho en las últimas décadas. Sin duda, se ha avanzado en la integración de la discapacidad física, pero todavía queda mucho camino en la integración de la discapacidad intelectual y otras discapacidades. En este contexto, las fiestas locales son un momento de ocio y diversión para toda la ciudadanía, donde se deben intentar aunar todos los intereses, teniendo en cuenta edades y capacidades diferentes que puedan tener los distintos colectivos. Durante varios días coinciden diversos actos que generan una contaminación lumínica y acústica muy elevada, siempre dentro de la normativa que efectivamente permite que en determinadas ocasiones estos niveles sean superiores. Esta máxima luminosidad y ruido hace que personas con determinados espectros como el autista vean limitada su capacidad de diversión y de disfrute de las fiestas.
Por motivos diferentes, pero no menos importantes, igual ocurre con adultos y niños con movilidad reducida. No debemos olvidar que no existen atracciones adaptadas para ellos. Por eso deberíamos plantearnos como objetivo a corto plazo que las fiestas deben ser un espacio inclusivo para todos aquellos que las quieren disfrutar, teniendo en cuenta todas las diferencias que pueden existir en la manera en que seamos realmente una sociedad inclusiva. La tradición de las fiestas debe respetarse, pero también debe modernizarse y adaptarse a las nuevas realidades sociales, normalizando aquellas limitaciones que conviven con nosotros de forma habitual. Es necesario garantizar el disfrute de todos aquellos, especialmente los niños que quieren sumarse a ellas, abriendo paréntesis de tregua para recibir a estas personas para que los altos niveles de ruido y luminosidad no sean un problema. Y es necesario generar una sociedad más civilizada que integre en su ADN todas las formas en las que los vecinos quieren y pueden disfrutar de las fiestas, siendo un ejemplo para otras poblaciones. En resumen, de lo que se trata es de dar una respuesta adaptativa a un entorno que cambia constantemente, haciendo que esta iniciativa facilite la plena inclusión. Por todo esto, apoyamos esta moción, entendiendo que es solo un primer paso para los muchos que debemos dar para la consecución de la accesibilidad universal. Gracias. Muy bien, gracias, señora Gutiérrez. Señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Pues permítame a mí también que salude ya para lo que queda de legislatura a todos los presentes, a los que repetimos y a los nuevos concejales y concejalas en esta corporación que sin duda será fructífera para todos. Como el don de la concisión no es lo mío y el tema merece que nos centremos, le doy las gracias al resto de los grupos por reconocer lo que ha sido una iniciativa llevada a cabo por el área de bienestar y permítame también que agradezca la colaboración que hemos tenido desde el minuto cero con la Asociación de Vecinos de Nuevo Mesoiro. En este caso no vamos a establecer una hora sin ruido, sino lo que va a hacer este Gobierno municipal a partir del mes de enero, cuando la gestión de las fiestas ya sea, pues lógicamente, de manera íntegra responsabilidad del Partido Socialista, va a ser que en esa convocatoria que se efectúa para que las asociaciones vecinales puedan celebrar y puedan organizar esas fiestas de barrio que hoy se llama Facemos Comunidade, se establecerá como condición obligatoria que cuando se contraten atracciones infantiles, hinchables o cualquier otro tipo de elemento de distracción y disfrute para los más pequeños, sea obligatorio que se establezca con 2 horas sin ruido en un horario de máxima presencia de los niños y las niñas. Creemos que es una cuestión de justicia, que es una cuestión de solidaridad y que además contribuye no solamente a que estos niños y estas niñas puedan acceder en igualdad de condiciones que los niños que no tienen este tipo de dificultades a las fiestas, sino también sirve para concienciarnos a todos como sociedad de que existe una realidad que no podemos obviar y que necesita desde luego de mayor apoyo por parte de las administraciones públicas. Les adelanto además que van a ser ejes fundamentales de esta Concejalía de Bienestar Social, tanto la infancia y la adolescencia en riesgo de exclusión o con mayores índices de vulnerabilidad, los niños que tienen algún tipo de trastorno, algún tipo de discapacidad o algún tipo de problema, también lo son con independencia de su situación social y económica, al igual que los mayores. Y volviendo al tema de las fiestas sin ruido, adelantar que este año las fiestas que quedan en barrios y que tengan presencia de atracciones infantiles, todo parece indicar que van a ser las del barrio del Ventorrillo en el mes de octubre y también la Ciudad Vieja en el mes de octubre, que hemos contactado ya con las asociaciones que llevan a cabo la contratación de estas fiestas y que se han puesto a disposición de la petición, en este caso de la Concejalía de Bienestar Social, para colaborar en estas 2 horas sin ruido, de tal manera que las habrá. Esto ha sido también, lógicamente, consultado con las asociaciones que están trabajando en el ámbito del trastorno del espectro autista, como pueden ser Aspergas, PANAES y Fundación Autismo, y que ha sido una medida que ellos desde luego apoyan, que son quienes mejor conocen la realidad de estos niños y de estas niñas y que por supuesto ha sido tomada teniendo en cuenta sus consejos y sus directrices. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos, por tanto, á votación desta moción. Votos a favor. Moi ben, pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos á segunda emenda presentada polo Grupo Municipal Mixto Ciudadanos. En primeiro lugar, ten a palabra a propoñente, señora Martínez Lema, para expoñer brevemente a urxencia da moción.
Bueno, e antes de nada, tamén moitas grazas a todos pola aprobación desta primeira moción. Neste segundo caso é unha moción para solicitar maior presencia das forzas e corpos de seguridade do Estado e da Policía Local para mellorar a seguridade na nosa cidade, na que estamos dispostos, por suposto, a añadir puntos que sumen aportacións. Moi ben, moitas grazas. Votos a favor da urxencia. Un momento. Agarden un minuto a votación e logo lles autorizo a saída. Votos a favor da urxencia. Ben, se tramitará con urxencia. Poden sair os concelleiros que soliciten. Constan, señora Martínez, presentadas a esta presidencia dúas enmendas a... Sí, tamén. Dúas enmendas a esta moción. Unha enmenda de sustitución presentada polo Partido Popular e outra enmenda presentada polo Grupo Municipal Socialista. Por si quere xa anunciar na súa intervención ou agardar a que os distintos grupos as defendan na súa quenda. Damos inicio aos 3 minutos de intervención. Perfecto. Nuestra ciudad vive desde hace meses un incremento notable de robos en viviendas y negocios, especialmente singular está siendo estos últimos tiempos el caso de Mato Grande y sus perímetros. 6.000 vecinos preocupados porque ven como entre 3 y 4 meses se han producido una serie de robos en comercios, entradas en viviendas, tráfico de sustancias, robos en coches y tirones de bolso con excesiva violencia. Tal es el miedo que la Asociación de Vecinos de Mato Grande Novo Centro está dispuesta con sus propios medios a contratar personal de vigilancia en las calles. Eso sin olvidar también pues, los asaltos en viviendas muy recientes ocurridos en el barrio de La Zapateira. Y aunque la labor de la Policía Nacional es muy buena y estamos seguros de que realizan un seguimiento exhaustivo de los casos, la carencia de efectivos que padecen, al igual que la Policía Local, hacen que la presencia policial en nuestras calles se aminore de forma muy preocupante. Un barrio, el de Mato Grande, donde el 30% de los residentes son ancianos y niños y donde desde hace 3 años la delincuencia no para de ir en aumento, debe ser motivo de preocupación de esta corporación y de este gobierno local. En algunos portales pueden leerse letreros hechos a manos por los vecinos que dicen no abran las puertas a desconocidos. No podemos permitir que los delincuentes dañen la imagen de nuestra ciudad como insegura. La Asociación de Vecinos ha llegado a alertar en su página de Facebook también de un aumento significativo de estos delitos en estos meses. Todos los sindicatos policiales coinciden en señalar desde hace años la falta de agentes para garantizar la seguridad ciudadana. Algunos hablan de la necesidad de decenas de agentes para que puedan combatirla con eficacia. Mantener la seguridad es la primera responsabilidad de las administraciones. Todos los ciudadanos tienen derecho a salir a la calle con tranquilidad. Por todo ello, proponemos al Pleno los siguientes acuerdos en los que estamos dispuestos también a añadir los que propone el PP en su enmienda, que luego los comentarán. Y exponemos los siguientes acuerdos. Exigir mayor presencia policial, tanto nacional como autonómica, a las instalaciones superiores. Solicitar un refuerzo puntual de patrullas con más coordinación entre administraciones en aquellas zonas en las que haya un alto índice de inseguridad. Actualizar y cumplir las tasas de reposición de policía local permitidas. Liberar de funciones administrativas a la policía local para que realicen únicamente tareas de seguridad ciudadana y realizar más campañas de prevención de la inseguridad ciudadana entre los vecinos. Moi ben, moitas grazas, señora Martínez, polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos solidarizarnos con aquelas persoas que efectivamente sufrisen problemas ou sufrisen nas súas propias carnes delitos, que visen asaltadas as súas casas ou visen minorada a súa seguridade na nosa cidade. Feita este chamamento ou esta mención á solidariedade desde o Bloque Nacionalista Galego con estas persoas, tanto esta moción como outro tipo de discursos que temos escoitado neste salón de plenos, non hoxe exclusivamente, senón tamén no
pasado mandato relativo á seguridade cidadá, bueno, desde o Bloque Nacionalista Galego non compartimos esa percepción de inseguridade que se manifesta. Eu non sei se das 27 persoas que estamos aquí sentadas en nome da Corporación Municipal representando as cidadás e os cidadáns temos esta tal percepción de inseguridade como que non podemos nin temos dereito a sair con seguridade á rúa ou que este dereito a sair con seguridade á rúa este cercenado na nosa cidade. Eu teño a sensación de que en absoluto é así. Podemos circular con total seguridade pola nosa cidade. É verdade que existen delitos na nosa cidade, pero a nosa cidade segue sendo unha cidade segura e das máis seguras do Estado e así, aínda que houvese certo aumento de algúns delitos, o certo é que segue sendo unha das cidades máis seguras do Estado. Polo tanto, eu creo que este tipo de mocións e algúns tipos de alertas que se establecen ou que se teñen feito na nosa cidade, non só, xa digo, neste salón de plenos agora, senón noutros momentos, e non só na nosa cidade, senón que estamos vendo como hai un discurso bastante alarmista noutras cidades do Estado, eu creo que responde a unha filosofía e a unha forma de pensar que desde o BNG non compartimos, porque moitas veces o que se pretende é dar unha falsa sensación de inseguridade co obxectivo de máis adiante impulsar ou que a xente asuma determinadas medidas, determinadas políticas que algunhas incluso chegan a limitar a nosa liberdade. Hai unha frase moi clásica e moi manida que non por iso deixa de ter sentido, de Concepción Arenal, dunha galega absolutamente pioneira que dicía abrid escolas e pecharán cárceres. Nos creemos que para atallar un determinado aumento dos delitos ou da situación que se reflicte nesta moción, creemos que hai que, pola contra do que establece esta moción, hai que impulsar outro tipo de medidas. Nos creemos que realmente a inseguridade que se vive na nosa cidade e no noso país ven dada pola falta de acceso á vivenda, que ven dada pola falta de acceso a un emprego estável, que a falta de seguridade que existe realmente na nosa sociedade é porque temos das pensións máis baixas de todo o Estado, a inseguridade real que vivimos no noso día a día é a falta de investimentos en ensino e en sanidade. Esa é realmente a inseguridade que vive a nosa sociedade, a de non ter posiblemente en moitos casos unha vida digna, esa inseguridade real que vive a nosa sociedade e non a que se reflicte un pouco nesta moción e noutras intervencións que temos escoitado neste salón de plenos. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo da Marea Atlántica, señor Lema. Ben, antes de comentar propiamente esta moción, como decía a señora Gallego, este é un debate político e, por tanto, pódese responder ás alusións que se vayan facendo. Neste caso, eu creo que non nos queda outro remedio de tratar de facer un pouco de referencia a esta clásica retórica da política como lambeira que caracterizou e sigue caracterizando, lamento de decir, a señora Gallego. Se vostede quere atopar exemplos de cidadáns pasados ás filas partidistas, ten na fila detrás vostede alguén. O señor Antonio Deus, durante 4 anos, presidente da Asociación de Veciños e Comerciantes da Falperra, como vostede sabe, nese momento completamente independente. Pero voulle dicir cal é a diferenza real entre a súa maneira de ver a política e a nosa. O señor Antonio Deus recibiu durante os 4 anos que eu, como responsable de comercio, nese momento, recibiu durante 4 anos, a subvención que lle correspondía en función do proxecto que presentaba de dinamización comercial para o seu barrio. Durante 4 anos, 4.000 euros. E o justificou debidamente e por eso... Perdón, señor Lema. Señora Gallego, por favor, eu son laxa no debate e nos tempos. Prégolles a todos os concelleiros que non se interrumpan e non se interpelen. Dinúe, señor Lema. Grazas.
recibiu esas subvencións, a justificou debidamente e a mí nunca se me ocurriría afearlle a conduta, igual que recibía anteriormente, porque nós tratamos de separar o ámbito político do ámbito administrativo. Esa confusión a que vostede cae eternamente, realmente, eu non podo cualificala máis que de lama política, e vostede, sen dúbida, é unha experta e, ademais, eu creo que se sinte no seu lugar natal, no seu lugar favorito. Indo ao contido da moción que se presenta aquí, nos imos votar en contra porque non compartimos a diagnose. A Coruña non é unha cidade, desde logo, unha cidade insegura. Eu, ademais, creo que erra vostede intentando crear ese tipo de sensacións, ese tipo de relatos. Son perigosos. Se despois vostede, ademais, va a ter un discurso noutros momentos de dinamización turística e demais, teña cuidado cando trata de crear estes discursos, estes relatos sobre a cidade, porque son moi perigosos. Forma parte da senda do seu partido, xa o sei, pero eu creo que realmente é moi perigoso e non debería ir por aí. Tampouco, non comparto a diagnose, pero tampouco comparto a prognose. Vostede fala aquí, digamos, de dotar de máis recursos. Non é posible dotar máis recursos, entre outras cuestións, pola taxa de reposición imposta e é unha derivada da modificación da Constitución, artigo 135. Por certo, señor Laje, que votou o seu partido, co Partido Popular tamén, xa que se acorda da taxa de reposición, acórdese vostede de onde ven, non é unha alusión, é simplemente unha cuestión de contexto, non? Entón, desa 135 derívase a chamada Lei Montoro e por iso, efectivamente, están infradotados todos os servizos municipais, tamén o de seguridade. Pero insisto, eu creo que non lle fai vostede ningún favor a Coruña incentivando este tipo de discursos. Digo yo de verdade, eu creo que non é moi responsable facelo. Eu creo que se vostede ten esa sensación de que vivimos nunha cidade insegura, pois eu animo a pasear máis pola Coruña a calquera hora, porque desde logo eu non teño en ningún momento esa sensación de inseguridade que vostede relata e ademais creo que é francamente irresponsable facelo. Eu creo que ten vostede, non lle vou indicar aquí cal será a senda que teña que determinar, pero ten moitos outras cuestións que pode vostede centrar o seu discurso e non esta que eu creo que crea unha alarma social completamente injustificada e completamente ficticia. Grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Popular, señora Mato. Perdón, presidenta, cando teño que ler a emenda? Agora, se que pero no non seu me computa turno. o tempo. Non lle computo, lea a emenda. Vale, acordamos presentar unha emenda que nun principio era de sustitución, pero vai a ser de engádega, que di demandar a Delegación de Goberno a cobertura total de plazas da Policía Nacional que lle correspondan ao Concello da Coruña, demandar ao Concello da Coruña que incremente tanto a súa plantilla de policía local sacando antes de que remate o ano esa nova oferta pública con máximo número de plazas de axentes que permita a normativa actual, como os efectivos nos barrios da cidade, recuperar a Policía de Barrio desplegada por toda a cidade para que o seu carácter preventivo e disuasorio permita aportar maior seguridade aos cidadáns e, por último, convocar periódicamente con continuidade a Xunta Local de Seguridade e acordar nela a actualización e execución dun plan de coordinación das forzas da orde da cidade que inclúa a campaña de prevención e sensibilización de seguridade para a cidadanía. Esta era a emenda, será de engádega se así acepta a propoñente e agora, se me permiten, comezo o meu turno de intervención saudando os membros desta corporación, o público presente e tamén as persoas que nos siguen en streaming e fixándose a cal vai a ser a nosa postura no debate desta iniciativa que a todas luces non é para nada perigosa e, por supostísimo, non é tampouco irresponsable porque a potestade que temos democráticamente todos os membros desta corporación e os políticos, os que temos vida activa política, é defender o que nos creemos. Non pensamos para nada, eu creo firmemente, que a cidade da Coruña é o mellor lugar para vivir, estou convencida deso. Se alguén fixera esa pregunta, bueno, pois que de alguna maneira tentan dúas formacións políticas aquí presente darlle a volta de se a cidade da Coruña é unha cidade segura, a miña resposta é con toda rotundidade, señora Beira, que sí. É evidente que é unha cidade absolutamente segura, de feito, incluso máis que a media do que pode ser en Galicia, pero evidentemente eu creo que o que trae esta moción presentada por o Grupo de Cidadáns é o percibir de alguén que se acaba de ser roubado ou alguén que se acaban de entrar na súa casa ou alguén que ten problema de convivencia no seu barrio percibe. E a percepción non é irresponsable, sino que é a percepción
de un grupo de persoas. E se a esa percepción lle engades noticias que recentemente coñecemos oficiales como a fonte do Ministerio do Interior no que ven a constatar o incremento do número de delitos na cidade da Coruña, en concreto nun 13% nestes últimos 3 anos, por riba da media de Galicia, pois evidentemente esa percepción poderíase ver incrementada. E, polo tanto, non se pode nin faltar o respeto nin minusvalorar unha percepción que ten unha persoa ou varias persoas. Entre elas, por exemplo, unha asociación de veciños, como decía a propoñente, de Mato Grande Novo Centro, que está disposta, fíxese cal é a percepción, de contratar de persoal de vixiancia nas rúas para tentar paliar a situación que están a vivir ou mesmo a sensación que teñen os veciños da Zapateira, por non falar dunha sensación real este fin de semana acrecentada con 2 feridos de arma blanca no barrio de Pescadería Orzán, do que falaremos. Polo tanto, cando unha iniciativa deste estilo chama a que os cidadáns teñan que organizarse, é que o sistema público non está a funcionar axeitadamente. E, polo tanto, eso non o podemos permitir. O Partido Popular puso daquela en marcha a figura do policía de barrio. Nos creemos firmemente nesa figura, de feito a demandamos nesta iniciativa. Creemos que loita contra as agresións, que ademais loita tamén contra o menudeo de estupefacentes e tamén contra os asaltos, e que é un elemento disuasorio. Evidentemente, a policía local que temos hoxe en día non chega, e é verdade que hai unha solicitude feita por este Concello para cubrir 30 plazas, e, polo tanto, é necesario que se cubran, como tamén é necesario que se faga o máis pronto posible, o máis axiña posible, a nova convocatoria do ano 2019 da oferta pública de emprego. E por iso pedimos ao Goberno Central que amplíe o cadro de persoal da Policía Nacional, hoxe coberto o 78%, ata o que lle corresponde á cidade da Coruña, que se amplíe a Policía Local e que se xunte esta comisión, esta xunta de seguridade, pois con unha periodicidade e con unha continuidade que eu creo que necesita esta cidade. Nada máis, moitísimas gracias, Presidenta. Moitas grazas, señora Mato. Por parte do Grupo Socialista, señor Laje Tuñas. Grazas, señora alcaldesa. Aquí fanse moitas preguntas retóricas e algunhas que non o son, incluso parece que se contestan a si mesmos. Eu tamén podo facer algunha, non? Si se pregunta un a si mesmo se a cidade é segura, se a nosa cidade é segura, penso que a contestación é afirmativa, é contundente e en ningún caso pode poñerse en dúbida nin confundir unha coyuntura concreta, unha situación desagradable, violenta e que desde logo que para quen a sufre, desde logo a vive non coa distancia suficiente dunha análise, sino coa propia realidade personal que desde logo merece todo o respeto e toda a análise. Tamén poderíamos preguntarnos se temos profesionais capacitados, se temos uns magníficos profesionais dirixindo a seguridade, incluso a propia seguridade municipal. E eu tamén afirmo que sí, que por suposto, que creo que todo o que poida ser millorado e millorable gozará de apoio e de sustento por parte de calquera goberno, deste tamén. Pero a situación da que partimos é de contar con magníficos profesionais e de contar, desde logo, cunha cidade no que non é que sexa a mellor cidade para vivir, sino que é unha cidade onde non pode crearse un clima de terror ou fabularse en torno a unha inseguridade xeralizada. Pero, dito todo isto, penso que non se pode descalificar en ningún caso e nunca a ningún grupo político e a ningún grupo municipal. E penso que a inquietude que ten manifestado o grupo de Ciudadanos, a señora Martínez, o ten posto por escrito e o ten verbalizado en algún momento, penso que o que fai é recoller ni máis ni menos que unha preocupación que cada un afronta desde a súa óptica con unha perspectiva pragmática, pero tamén ideolóxica. Desde a perspectiva socialdemócrata, a seguridade forma parte da nosa axenda política. É dicir, unha cidade segura é unha cidade, desde logo, que tende a ter maiores cotas de benestar. Polo tanto, nese plano coincidir, ningún tipo de complexo coa necesidade de que teñamos magníficos profesionais, de que teñamos corpos, forzas de seguridade
que respondan a esa necesidade pública, porque frente a iso, as solucións desde outras ópticas liberais e conservadoras veñen precisamente falando da seguridade privada. E vostede puxo de manifesto aquí unha situación coa que nós podemos discrepar en algúns aspectos que se poñen na propia exposición de motivos, pero non ca preocupación. Nos podemos compartir, como non pode ser de outro xeito, a preocupación. En ese sentido, penso que todos os grupos dispoñen dunha copia da emenda que temos achegado, e o que si lle pediría á señora Martínez, si é posible, coñecer, dado que temos un nivel de coincidencia bastante amplo na parte propositiva, pedindo que haxa máis recursos policiais no ámbito da Policía Nacional. Teño que anunciarles que a finais do mes de decembro seguramente teñamos xa 30 novos efectivos no corpo da Policía Local, co cal creo que estamos xa dando pasos, creo que é unha boa noticia. Pero, nesa proposta, se hai algo que pulir, a nos gustaría saber se é posible chegar a ese acordo, porque temos un punto de coincidencia amplio, dicindo clara e contundentemente que a cidade é segura, pero que se esa segura non quere decir que non pulemos por evitar problemas e situacións que se teñen dado e que son desagradables e que non se pode mirar para outro lado, desde logo. Non sei se é posible, se é preciso facer un receso, pero sí me gustaría saber se se acepta a emenda presentada. Ben, ante a interpelación directa do concelleiro señor Lajetuña, señora Martínez, quere vostede anunciar xa se acepta ou non algunha das emendas presentadas ou eu lles dou outra opción. Si queren falar entre os enmendantes e a propoñente desta moción, facemos un receso pequeno. Segunda opción é que existindo 3 enmendas, outras 3 do Partido Socialista, si queren vostedes facer ese receso un pouco máis amplo para tratar de axilizar despois o debate, intentando transaccionar esas enmendas. Algúnas son a mocións do Bloque Nacionalista Galego, outras a mocións da Marea Atlántica, o que lles resulte máis operativo, sabendo tamén que teremos un receso de 45 minutos de 2:30 a 3:15 para comer, que poden tamén aproveitar para isto. Prefiren un receso de 10 minutos? Sí? Ben, pois un receso... Señor Alcaldesa, se me permite, eu faría unha proposta para que non fora de forma atropellada, porque hai nalgúns puntos nos que vai a ser difícil que se produzca o mellor acordo, aínda que a vontade do grupo de goberno, como vostede ben sabe, é buscar puntos de entendemento, se fora posible que abordáramos punto a punto, sendo máis áxiles posibles. Pois 10 minutos de reloxo exactos, a partir de xa. Pero non está pedindo un receso? Para esta moción. Pois 5 minutos, vale. Pero sairán vostedes do salón, vale. Entendo, 5 minutos. Poden o resto de concelleiros e concelleiras abandonar tamén o salón mentras se trata a emenda.
Señores concelleiros, señoras concelleiras, por favor. Ben, exactamente estiveron vostedes fora 10 minutos. Cando eu digo 10 minutos, fáganme un pouco máis de caso, porque non é que o diga por ter moita experiencia, pero sí por coñecer a natureza humana. Eu lles quero ben a todos os meus compañeros de corporación, pero son un pouco indisciplinados. Antes de proceder á votación desta emenda e polas dudas que surxiron neste inicio do debate, vai o señor secretario explicar o procedemento exacto de votación, debate, enmendas para que o teñamos todos claros, en prexuízo, como xa anunciei antes de que en calquera momento poidan interpelar a presidencia e solicitar as aclaracións que estimen pertinentes. Señor secretario. Moitas gracias. Vamos a ver. A cuestión é a seguinte. Cando se formula emenda, unha emenda a calqueira asunto, incluído unha moción, é de aplicación o artículo 60 do Reglamento Orgánico Municipal, que establece. Cando existan enmiendas ou votos particulares, estamos hablando del régimen general cuando la enmienda no es aceptada por el proponente. Si la enmienda es aceptada por el proponente, realmente ya es la moción integrada con la enmienda lo que único que se somete a votación, como saben los miembros corporativos que han tenido experiencia previa. Entonces, cuando esto no se produce, es decir, cuando la enmienda no es aceptada por el proponente y constituye realmente una alternativa a la moción que se propone, puesto que tiene un contenido diferente al haberla aceptado el proponente, el artículo 60 dice: cuando existan enmiendas o votos particulares, se someterán a votación en primer lugar las enmiendas y votos particulares y en último las propuestas. Si el resultado de una votación es positivo, no habrá más debate ni votaciones sobre el mismo objeto concreto de la votación. Esto quiere decir que si la enmienda es aprobada, ya no se somete a votación la moción. Si la enmienda es rechazada, se somete a votación la moción. Aclarado este punto, señor Laje. Gracias por a lectura que penso que deixa todo moi claro, pero precisamente como previo a ese momento, si hai a posibilidade da búsqueda dun acordo previa a posta en marcha do procedimento de votación, se con emenda ou ca proposta ou no seu conxunto, neste caso hai un acordo en torno ás iniciativas. Claro. Sí, que vai expoñer a propoñente da moción. Entonces, o que pasa que se me levou o papel, pero... Claro. Pues levántese desde o papel. A emenda do PP.
Claro. O acordo que chegamos sustituir da emenda que presentaba o PSOE, si sacaríamos o punto 4 de liberar de funcións administrativas a Policía Local para que realicen únicamente tarefas de seguridade cidadán, esa eliminaríamola, pero engadiríamos as do Partido Popular cambiando a número 3, que di recuperar a Policía de Barrio e desplegala por toda a cidade para que o seu carácter preventivo e disuasorio permita aportar maior seguridade aos cidadáns no momento no que se teñan efectivos suficientes. É así, non? Sí. Ben, pois daquela incorporadas as enmendas á moción presentada, o que se vai votar é esa moción coas engádegas supresión que se transaccionou co resto dos grupos. Polo tanto, votos a favor. Grazas. Votos en contra? Moi ben, pois prospera a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Mixto Ciudadanos, relativa á ordenanza municipal das instalacións deportivas. Ten a palabra brevemente a propoñente para expoñer a urxencia da moción. Sí, en esta moción que presentamos solicitamos la elaboración de una ordenanza municipal de usos de instalaciones deportivas, ya que en la actualidad solo existe una ordenanza fiscal de tasas, pero no una de usos que haya sido aprobada en el Pleno y, por lo tanto, que tenga el carácter legal que requiere un municipio como A Coruña. Ben, votos a favor da urxencia. Prospera a moción. Señora Martínez, 3 minutos para expoñela. Los poderes públicos, conforme al artículo 43.3 de la Constitución española, deben promover la educación física y el deporte, facilitando la adecuada utilización del ocio. En este sentido, el artículo 25 de la Ley 7/1985 de 2 de abril, reguladora de las bases de régimen local, atribuye a los ayuntamientos la competencia de promoción del deporte en instalaciones deportivas y de ocupación del tiempo libre. Por su parte, según la Ley 3 de 2012 de 2 de abril del deporte de Galicia, corresponde a los municipios gallegos, entre otros puntos, construir, gestionar y ampliar y mantener las instalaciones deportivas de titularidad municipal, velar por la plena utilización de las instalaciones deportivas de su titularidad, procurar la participación de las asociaciones deportivas de su ámbito municipal en la optimización del uso de estas y cuidar sus condiciones de higiene y seguridad, procurar que en los planes de ordenación urbanística se establezcan las reservas de espacios y calificaciones de zonas para la práctica del deporte, así como la instalación de equipamientos deportivos y llevar un censo actualizado en su ámbito territorial de instalaciones deportivas de uso público, tanto de titularidad pública como privada, autorizar, de conformidad con los requisitos generales, la realización de actividades deportivas fuera de las instalaciones deportivas y en patrimonio público municipal, o que los ayuntamientos de más de 5.000 habitantes contarán con un área de deportes que podrá ser mancomunada para contribuir a llevar la actividad físico-deportiva a toda la ciudadanía y garantizar el pleno aprovechamiento social de las instalaciones. Por todo ello, y en cumplimiento de las citadas competencias, constituye el objeto de la presente moción para la elaboración de una ordenanza municipal que regule el régimen de utilización y gestión de las distintas instalaciones deportivas municipales, garantizando los derechos de los usuarios por un lado y por otro estableciendo las necesarias obligaciones o deberes de estos a través de una ordenanza aprobada en pleno y no de una normativa alegal que es la que ahora existe. Digo alegal porque solo fue aprobada en Junta de Gobierno y no en Pleno. Nos parece muy bien que se planteen crear un Consejo de Deportes, como había dicho el PSOE en campaña, pero debe de haber una ordenanza. Debemos hacer las cosas bien y de manera legal. Debemos también poder consultar telemáticamente en pleno siglo XXI la disponibilidad de las instalaciones, lo que incrementará seguro el uso de las mismas. Y algo muy importante es que el pago de las tasas, que sí tiene ordenanza, debe hacerse como legalmente se hace con todas las tasas municipales. Tiene que haber transparencia y un control, dando además facilidades a los ciudadanos. Ahora mismo es preocupante el oscurantismo que rodea el pago de las tasas. Es el Servicio Municipal de Deportes el que gestiona las tasas, cuando el resto de las tasas municipales se pagan a través de Tesorería General. Por lo expuesto, el Grupo Municipal Ciudadanos eleva al Pleno del Ayuntamiento los siguientes acuerdos. Primero, el Ayuntamiento de A Coruña elaborará una ordenanza o reglamento de usos de instalaciones deportivas para su aprobación en Pleno que se adapte a los hábitos deportivos
de todos los usuarios de las mismas, consensuada con entidades, particulares y grupos políticos y basada en la equidad, en los derechos de los particulares y entidades deportivas para uso y disfrute. Segundo, acorde con el siglo en que vivimos, que se hagan reservas de instalaciones telemáticamente, como ya se hace en otras ciudades incluso de menor tamaño que la nuestra. Y tercero, el Ayuntamiento permitirá abonar las tasas de uso de las instalaciones deportivas con el mismo sistema que se abonan el resto de tasas municipales para lograr una gestión fiscalizadora eficiente y transparente. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Sí, moitas grazas. Creo que é evidente que o deporte e a práctica deportiva cada vez ten máis importancia social e esta cidade ten a sorte de ter un tecido moi rico de entidades deportivas, algunhas con un enorme arraigamento social nos nosos barrios. Pero nesta cidade existe tamén un déficit de infraestructuras deportivas evidente. Este déficit, xunto con outros problemas, é o que motiva que as entidades e deportistas federados teñan preferencia no uso de instalacións. Por iso, creemos que unha das moitas asignaturas a abordar neste mandato é a necesidade de incrementar o número de equipamentos e mellorar os existentes. Pero, ademais, é necesario mellorar tamén o seu réxime de usos para que podan ter a máxima rendibilidade social. Hai situacións aínda, dende o noso punto de vista, máis propias da primeira metade do século XX que da primeira metade do século XXI. Por citar un exemplo, hai pabellóns nalgúns barrios carentes de ordenador, o cal obriga a que as persoas que queiran solicitar o uso do pabellón teñan que desplazarse a un recinto lonxano para poder solicitar esta reserva do pabellón e moitas veces non saben até o propio día se poden dispoñer do mesmo, como tamén nos parece máis propio da primeira metade do século XX que haxa que desplazarse até os campos da Torre para poder pagar as taxas. Estamos, por tanto, de acordo en que hai que mellorar o réxime de uso das instalacións, en que as reservas se poidan xestionar telemáticamente e en homologar o sistema de abono das taxas ao resto das taxas municipais. Sabemos que algunhas destas medidas xa se iniciaron a súa posta en marcha. Hai aspectos na redacción concreta da moción que nos merecen matices, pero ainda así compartimos a filosofía de fondo. Por lo tanto, temos disposición a votala favorablemente, a espera de coñecer, lóxicamente, en virtude das emendas presentadas, cal é a redacción final. Moi ben, moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, señora Delso. En primeiro lugar, saudar a todas e a todos os compañeros de corporación, traballadores municipais e dos medios de comunicación e as persoas que nos ven polo streaming e o público presente. Gustaríame, no caso desta moción, lembrar tamén o feito, pois na pasada legislatura, estando a Marea Atlántica no goberno, traballouse, entre outras cousas, para mellorar e clarificar as condicións de uso nas instalacións municipais. Nesta liña levouse a cabo, entre outras cousas, unha modificación da Ordenanza Fiscal número 15, concretamente aprobada no ano 2017, que correxía algunhas situacións, digamos, anómalas que se viñan arrastrando dende facía anos. E constame que se fixo un bo traballo técnico conxunto tanto dende os servizos municipais de deportes como a propia intervención municipal. Respecto á ordenanza de uso de instalacións, na pasada legislatura tamén se avanzaron posibles melloras no que respecta a esta normativa e estamos de acordo coa necesidade, evidentemente, de que un concello como da Coruña actualice as súas normativas. Chama atención, en todo caso, un pouco a inconcreción da propia moción e que na emenda do Partido Popular, que cando gobernou nin se preocupou nin pola actualización ninguna, nin pola organización do servizo de deportes, agora meta as presas. En todo caso, reitero que estamos de acordo coa necesidade, coa proposta, e no caso concreto das competencias en materia deportiva, compre seguir afondando no apoio decidido ao deporte de base, na definición dos usos das instalacións, dos seus horarios, é función do propio Concello impulsar e incentivar as condicións sociodeportivas no uso das instalacións municipais, na gratuidade, por exemplo, a determinados colectivos sociais e franxas de idade e na revisión, entre outras cousas, dos criterios de adxudicación. Entendo que, en todo caso, no caso de sair adiante, o traballo de actualización ou de elaboración desta ordenanza, traballaremos na comisión correspondente e creo que debería estar rematada antes das renovacións e solicitudes do ano que ven, é dicir, na primavera. Estaría ben.
Tamén temos que decir que entre os acordos que propón esta moción hai algunhas cousas, entre outros os acordos 2 e 3, que están xa en vías de executarse, pois evidentemente é necesario que toda a cuestión da reserva e o pago das tasas se faga vía telemática. E hai que lembrar que houbo unha proposta dos orzamentos participativos que saiu aprobada o ano pasado e, polo tanto, se o novo goberno socialista non cambia de rumbo, as reservas e o pago das tasas serán telemáticas a través dun app que debería ser realidade moi pronto. Evidentemente, en función da redacción final, nos reservamos o voto. Grazas. Grazas, señora Delso. Polo Grupo Popular, señor García. Bo día, señora alcaldesa. Podo ler a emenda? Bo días a todos. En principio, o Grupo Municipal Popular coincide con Cidadáns nos dous últimos puntos. No primeiro tamén, pero queríamos propoñer a seguinte redacción, sustituir o punto 1 pola seguinte: elaborar un regulamento de usos de instalacións deportivas municipais e modificar a ordenanza fiscal número 15 que regula a prestación de servizos e instalacións deportivas para que recollan a realidade deportiva actual e futura do tecido asociativo da nosa cidade e das persoas que fan uso do xeito particular. Iniciamos o turno de intervención. Ben, pois, gracias, señora alcaldesa. Indo máis alá dos argumentos na parte expositiva do Grupo Municipal de Ciudadanos vinculados á Lei do Deporte, eu recollería a mesma Carta Europea do Deporte, destacando dun modo relevante a importancia que teñen as instalacións deportivas no desenvolvemento do deporte na cidade. Recolle a seguinte nun dos seus articulados: a práctica do deporte depende en parte do número e diversidade das instalacións deportivas e de posibilidades de acceso ás mesmas, sendo a competencia dos poderes públicos a súa planificación e xestión das mesmas para garantir a boa xestión das mesmas. Tendo en conta que este Concello contempla agora mesmo dous documentos vinculados á xestión posterior de cada instalación, unha a Ordenanza Municipal Reguladora, con as tarifas a satisfacer por entidades, e unha normativa aprobada na Xunta de Goberno local, aprobada o 20 de xullo de 2007, 12 anos sin tocar esta normativa, na que se regula o uso das instalacións. Por certo, señores do Goberno, non sei se do malestar, saben do malestar de accesión de uso de instalacións deportivas neste Concello, sobre todo as de fútbol, e estamos con as outras de pabillóns, que está todavía sin resolver, pero hai un malestar importante. Temos clubes de fútbol de Novo Mesoiro que non teñen actualmente horas de uso, ou poucas horas de uso, ou entidades que están en Eiris e que teñen que ir a traballar cos seus cativos á Torre. Se iso é a promoción de barrio do deporte no barrio, aviado estamos. Entendemos que a normativa está totalmente obsoleta. Non se modificou neste último mandato e, polo tanto, non obedece nin se asusta a realidade do tecido asociativo nin aos numerosos movimentos deportivos nados nestes últimos anos. Polo tanto, é necesario modificar esta normativa e darlle un rango superior de regulamento, no que se inclúan as verdadeiras necesidades de usos de instalacións deportivas, normas xerais de usos, censo municipal de instalacións deportivas, formas de xestión de instalacións deportivas, xestión do solo destinado a dotacións deportivas, mantemento das instalacións deportivas, imaxe e publicidade nas instalacións deportivas, uso das instalacións deportivas, con unha nova convocatoria de uso de instalacións deportivas e normas de réximen interior das distintas instalacións deportivas. Así mesmo, consideramos por que esa ordenanza é paralelo a este regulamento. Por lo tanto, deberíamos de incorporar bonificacións a entidades deportivas que actualmente teñen que facer unha exhibición para os seus cativos e para as súas familias e teñen que pagar polo uso 2.000 euros. Ou para deportistas galegos de alto nivel, que teñen que entrenar e teñen que pagar ese uso actualmente e repercute no seu entrenamento e no seu rendimento físico. Ou ben para entidades vinculadas ao deporte con discapacidade ou deporte de riesgo en exclusión social. O deporte e a práctica da actividade física son ferramentas fundamentais para a protección da saúde, mellora da calidade de vida e integración social da persona. A propia Constitución española, no artigo 43, recoñece a trascendencia do deporte e dispoñer que os poderes públicos, neste caso o Concello, fomentaran o deporte. Por lo tanto, as instalacións deportivas municipais teñen que garantir a prestación dos servizos deportivos en Coruña para todos iguais. Esta garantía se poderá asistir cun adecuado
uso das instalacións deportivas e a creación de novas instalacións deportivas e xestión das mesmas. Por iso a nosa proposta é esa regulación de un reglamento orgánico de uso de instalacións deportivas e, paralelamente, traballar con esa ordenanza fiscal porque o tecido deportivo e os deportistas están padecendo actualmente. Moitas gracias, señora alcaldesa. Grazas, señor García. Por parte do Grupo Socialista, señor Borrego. Gracias, alcaldesa. Bos días. Antes permítanme un pequeno saúdo por ser a miña primeira intervención neste salón de plenos que fago con moita honra para traballar pola Coruña, saudando, por suposto, os traballadores municipais, os traballadores da prensa, os cidadáns que están aquí e a todos os compañeiros de corporación e as compañeiras. Temos unha moción de sustitución que pode ser seguramente moi cercana ás intencións que plantexa a moción orixinal que vou ler neste momento. El Ayuntamiento elaborará la normativa municipal fiscal y de uso de instalaciones deportivas para su aprobación en pleno que facilite la utilización de las mismas basada en la equidad y derechos de todos los usuarios. 2. Como corresponde a los medios técnicos disponibles en la actualidad, el Ayuntamiento de A Coruña habilitará y dará prioridad a la reserva telemática de las instalaciones deportivas municipales. 3. El Ayuntamiento de A Coruña permitirá abonar las tasas de uso de sus instalaciones deportivas mediante los mismos sistemas que se utilizan para abonar otras tasas municipales, comprometiéndose a facilitar la utilización de fórmulas digitales que ahonden en la modernización y simplificación de los trámites administrativos, así como una gestión fiscalizadora eficiente y transparente. Es un poco la concreción de la exigencia fiscal y de elaboración de la normativa como ordenanza que plantean os dous grupos. Ben, non quere seguir expoñendo únicamente... Esta sería a enmenda. Sí, por eso. Quere facer a intervención ou deixamos na lectura da enmenda? Si se acepta a enmenda. Ben, señora Martínez. Non acepto, non. Que non acepto esta enmenda. Quere consumir o seu turno expoñendo as razóns da enmenda ou... Sí. Sí. Gracias, alcaldesa. Vamos a ver, antes de nada, desde logo a intención deste goberno municipal cando plantexa unha concellería de deportes é precisamente porque se lleve a dimensión e a necesidade histórica nesta cidade de concretar precisamente e dimensionar a política municipal que favoreza a práctica deportiva en todas as cidades e, sobre todo, tamén a ruptura de barreiras no que compete o deporte adaptado. No sentido da moción, este concelleiro delegado, desde logo, vai impulsar a redacción dun borrador de ordenanza de usos e non solamente de uso, sino tamén ordenanza fiscal, precisamente porque hai que actualizar os novos tempos a normativa. É certo que o uso das instalacións, o que sería a normativa de uso das mesmas, vai conlevar seguramente poucas modificacións, en tanto en cuanto unha cancha de baloncesto é para o que é, ten o pavimento que ten, precisa os requerimentos que precisa, etcétera, etcétera. Pero, efectivamente, por convir unha norma específica e unha ordenanza global, imos plantexar ese tipo de elaboración. Tamén aí estarán incluídas as escolas deportivas municipais e outras actividades, como se comentaba aquí, nunha normativa que xa ten 12 anos. Coincido plenamente na argumentación do señor Jorquera do Bloque Nacionalista Galego no sentido de que efectivamente as instalacións deportivas desta cidade son as que son. Non nos deu tempo desde que tomamos posesión, señor García, a facer de momento ninguna, pero xa estamos plantexando. Neste retraso, convén dicir que desde logo vostedes algo tamén teñen que ver, porque nos últimos 8 anos cumpriría exactamente ver como están ou que instalacións deportivas se fixeron por fomento do deporte desta cidade ou como se manteñen ou están en situación de uso ou de desuso certas que competen a Xunta, por exemplo, e que cumpriría que estiveran ao servicio dos cidadáns desta cidade. Con respecto ao segundo punto, que trata precisamente dos medios técnicos disponibles na actualidade para facer as reservas, efectivamente, xa tivemos hai semanas unha xuntanza de traballo cos técnicos municipais do Servicio de Innovación e Informática e que, ademais, existe unha partida de 33.800 euros neste ano que estaba precisamente para mellorar ese software e actualizalo para que se poidan facer as reservas de forma telemática, de forma digital. E con respecto ao terceiro punto, en liña do sinalado anteriormente, hai que pôr en marcha unha actualización de software que permita tamén o abono desas tasas
Pero, bueno, hai que puntualizar, cando se fala de oscurantismo de transparencia, señora Martínez, que, bueno, temos unha aplicación informática implantada dende hai máis de 15 anos, pero que garante esa necesaria xestión fiscalizadora e eficiente e transparente dos ingresos e os pagos que se fan, inda que contempla a rémora, que podemos calificar así, de que se teña que facer con diñeiro en efectivo neste momento. Pero as actuacións que corresponden e que este concelleiro vai impulsar precisamente van na liña de coincidir na mellora e modernización destas normas, polo cal e polo que propoñemos esta emenda e, sobre todo, pois eso, non falemos aquí, por non ocupar moito tempo nun tema que non atinxe, o que falaremos noutros plenos e noutras actuacións con respecto a dimensionamento e modernización e implantación de novas instalacións deportivas. Grazas, señora alcaldesa. Grazas, señor Borrego. Existen dúas enmendas, unha do Grupo Popular e outra do Grupo Socialista. Pregunto a propoñente si acepta algunha das enmendas presentadas, a do Grupo Popular ou a do Grupo Socialista, con carácter previo a votación. Sí, acepto a emenda do PP para sustituir o punto número 1. Ben, pois de acordo co artigo 60, corríxame, señor secretario, se non é así, procederemos a votación da emenda presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista. Si esta non prospera, se votará a moción transaccionada coa emenda do Partido Popular. Si esta prospera, xa non terá lugar a votación da moción. Polo tanto, votos a favor da emenda do Grupo Municipal Socialista. Ben, moitas grazas. Votos en contra. Non hai abstencións, ten acadado a maioría absoluta dos membros da corporación, polo tanto, prospera a emenda e non procede xa a votación da moción. Pasamos agora ás mocións presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Neste sentido, acompáñanos hoxe na tribuna do público os traballadores e traballadoras de R, a quen saúdo en nome de toda a corporación, e por iso vaise producir unha alteración na orde do día para tramitar en primeiro lugar a moción presentada ao respecto da situación dos traballadores de R. Ten, señor Jorquera, unha breve intervención para motivar a urxencia da moción. Sí, moitas grazas. Un saúdo tamén a representación dos traballadores de R. A parte resolutiva desta moción, froito dunha autoemenda ao punto segundo para evitar calquer dúbida de legalidade, propón o seguinte: expresar o apoio da Corporación Municipal a xustas reivindicacións das traballadores e traballadoras das empresas auxiliares que prestan servizos de operación e mantemento de rede e atención ao cliente de Recable, para que estes servizos continúen a ser prestados desde o territorio galego, garantindo, ademais, que a atención ao cliente se siga dando en galego. Punto segundo, instar ao Goberno Municipal a dirixirse a Recable e Euskaltel para que se senten a negociar cos traballadores afectados e se reverta a situación. E se estas se negasen, na futura política de contratación, valorar a xeración de emprego no ámbito da área da Coruña e asegurar o dereito das persoas consumidoras a ser atendidas en idioma galego. Creo que, polo tanto, as razóns que motivan a urxencia son evidentes. Ben, pois votos a favor da tramitación de urxencia da moción. Por unanimidade, ten a palabra, señor Jorquera, para a defensa da moción. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, quero aclarar que o texto desta moción foi remitido pola representación dos traballadores e teríanos gustado que fose suscrita por todos os grupos. Non foi así porque houve algún grupo que manifestou reservas a parte do texto. Así, propúxose sustituir a frase garantindo, ademais, que a atención ao cliente se siga dando en galego, pola seguinte frase: garantía de que sexa en ambas linguas cooficiais, galego e castelán. Ben, dende o noso punto de vista, a atención ao cliente en castelán non está en perigo. O que está en perigo é a atención ao cliente en galego. Pero, ademais, defender que a atención siga sendo en galego é un xeito de loitar contra os plans de deslocalización. Unha práctica habitual destas empresas, cando deslocalizan, é seguir contratando un mínimo de persoas para que atendan en galego, pero sempre moitas menos que se o servizo se prestase aquí. De feito, un anuncio na prensa do País Vasco dunha empresa de telecomunicacións que busca teleoperadoras que dominen o galego volveu alertar sobre posíveis novas
deslocalizacións. E queremos chamar a atención de que están en xogo moitos postos de traballo. A perda de 18 postos de traballo en Confica e o anuncio de Indra de que se reducirá persoal nos servizos que presta para R, poden sumarse tamén a perda de empregos noutros servizos, como enxeñería e desenvolvemento, vixiancia de redes ou atención telefónica. Unha consecuencia máis, dende o noso punto de vista, das consecuencias nefastas para a cidade e para Galiza da perda da galeguidade de moitas empresas. Quero lembrar que renaceu como unha empresa galega, pero logo un fondo de investimento fíxose con maioría de capital, despois adquiriu unha Euskaltel e agora Euskaltel entrega a unha empresa chinesa os servizos de operación e mantemento. Hai quen afirma que o capital non ten patria. Eu non sei se é certa esta afirmación, pero dende logo o que é certo é que os procesos de concentración do capital non afectan a todos os países por igual. Pensemos o que representou para esta cidade a perda de Fenosa ou a perda, por exemplo, das nosas entidades financeiras, do que a perda de R é unha consecuencia máis, pois nela tiñan unha participación destacada as antigas caixas de aforro. A Coruña, por exemplo, era a capital financeira de Galiza e deixou de selo. Pensemos o impacto que tivo na nosa cidade en termos de perda de riqueza e destrucción de centros de posto de traballo este feito. Sen ir máis lonxe, no último pleno, aprobouse unha declaración institucional en apoio ao persoal do Grupo Santander e da empresa BC Xestión Hipotecaria na súa demanda de asegurar a continuidade da prestación de servizos no centro situado na rúa Orillamar da Coruña e o mantemento dos postos de traballo. Unha consecuencia máis do proceso que estamos a describir. Por iso, pedimos o apoio a esta moción, non só por solidariedade cos traballadores e traballadoras, que tamén, por suposto, senón pedimos o apoio tamén porque a Coruña non pode renunciar a súa vocación de motor económico de Galiza e por iso non podemos permanecer indiferentes como corporación á perda de empresas, á perda de centos de postos de traballo e a que continúe o proceso de deslocalización de servizos. Estas son as razóns que nos levan a presentar esta moción asumindo as demandas dos traballadores e por iso solicitamos o apoio. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Martínez. Debemos velar para que se cumpla con todas as garantías legais, tanto para os traballadores como para o Concello, sen ningunha dúbida. No acordo número 2, considerábamos que non era xusto que pidan que a atención ao cliente que se garanta só en galego, podían poñer que se garantan as dúas linguas cooficiais de Galicia. Ainda así, apoiaremos esta moción, ese non é o problema, pero é que no acordo número 2, vostedes, onde din na futura política de contratación valorar a xeración de empleo no ámbito da área de Coruña, gustaríanos que se tivese engadido se a lei o contempla ou permitise, porque aparte de obrigalos a que sexa únicamente en galego, o problema é que as empresas poden ir contra o Concello porque están a falar dun acordo corporativo onde calquera empresa pode recorrer se non compre coas vías legais. Hai moitos xeitos de defender os traballadores e, dende logo, desde Ciudadanos apoiaremos que o Concello faga de interlocutor se chegase a ser necesario, pero o que non podemos, o que non poderíamos aceptar era unha situación que comprometese ao Concello a cumprir un acordo plenario contrario á lei. Por tanto, pois ese punto 2, para evitar posibles problemas xudiciais ao Concello, apoiaríamos a moción. Isto non vai de apoiar ou non aos traballadores, claro que os apoiamos, pero non se pode pedir que poidamos acabar levando ao Concello a cometer algunha irregularidade, simplemente. Grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Bueno, antes que nada, saudar aos compañeros de R, benvidos a este salón de plenos. Nos apoiamos, por suposto, sin ningún tipo de fisuras esta moción e mañá tamén faremos o mesmo na Deputación da Coruña. Difícil saber por onde empezar. A min sorpréndeme a intervención que acaba de ter a compañeira de Ciudadanos dicindo que non apoia esta moción por cuestións de adaptación á legalidade, cando na anterior moción que ela propuso había cuestións de seguridade completamente inaplicables. Unha delas é que a policía deixase de facer tarefas administrativas. Sen embargo, parece que aquí agora si lle preocupa a vostede tanto esta cuestión de legalidade. Eu quero dicirlle que, como vostede ben saberá, que nesta cidade
se xenere emprego e se fixe o emprego que xa existe, sen dúbida vai contribuir tamén a que sexa unha cidade máis segura. Co cal, se vostede quere unha cidade máis segura, apoie sin fisuras este tipo de mocións. Estamos a vivir un momento preocupante, expuso o compañeiro do BNG a unhas dos peches de empresas con capital teóricamente galego ou vinculado á nosa cidade, ao noso país. Podemos decir que estamos en unha situación de verdadeira desertización industrial de Galicia e tamén, sobre todo, da nosa cidade. E resúmase a outros casos recentes, súmase a Alcoa, súmase tamén a Isobat, súmase tamén, por exemplo, a fábrica de armas. Estamos vivindo nesta situación patente e eu creo que moi preocupante de desertización, de perda de tecido industrial na Coruña e tamén no conxunto de Galicia. Ante esta situación, as administracións non poden quedar de brazos cruzados. Estamos vendo, no caso comparativo de Isobat, que eu creo que pode servir para establecer unha comparación entre o que fai unha administración, neste caso do Partido Popular, en Castela e León, para intentar impedir que se peche esa empresa de Isobat en Medina del Campo, ou a absoluto desleixo, desidia e pasividade ao que nos ten acostumados os señores que durmen a sexta todos os días na Xunta de Galicia. Esta é realmente a situación que nos tratamos aquí, dun absoluto desleixo e dunha absoluta despreocupación. E aí teñen un caso comparativo, a fábrica de Isobat en Medina del Campo e a situación que sufrimos aquí con Isobat na Coruña. Hai que lembrar tamén que estivo participada en parte por investimentos do IGAPE, o cal eu creo que agrava aínda máis esta situación de deslocalización, porque si existe unha vinculación maior a nivel de capital, parte do seu capital público galego, e, sin embargo, nos atopamos sometidos a esta dinámica de deslocalización. É evidente que nós estamos nun mercado aberto e que, por lo tanto, as empresas son susceptibles de ser compradas e ser vendidas e trasladar a súa produción a lugares onde, polas razóns que sexa, lle resulta máis económico, máis conveniente, pero tamén é evidente que as administracións non poden quedar de brazos cruzados. Nin a Xunta de Galicia, nin, por suposto, o Goberno de España no caso de Isobat, ou tamén o Concello da Coruña, que entendemos que ten que implicarse e comprometerse e facer publicidade, entendo eu, da necesidade de que esta empresa permaneza na nosa cidade, conserve todo o seu emprego e, sen dúbida, o elemento da lingua, do galego, é un elemento diferenciador que pode axudar a que así sexa. Por lo tanto, apoiamos completamente estes dous acordos e calquera outro que vaya na liña de conservar o emprego industrial na nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Municipal do Partido Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos. En mi primera intervención quiero saludar a los trabajadores que están con nosotros, a los compañeros y a todo el mundo que nos sigue por las redes sociales. Como no puede ser de otra manera, el Grupo Popular defiende el mantenimiento de la carga de trabajo y los derechos de los trabajadores de las contratas de R y sus puestos de trabajo en nuestra ciudad y su entorno. Este apoyo de algunos contrasta con la escasa y nula política de empleo que han hecho en el anterior mandato municipal. Sumarse a las manifestaciones y colgar pancartas no es suficiente para que las empresas vean en nuestra ciudad un terreno seguro para impulsar sus proyectos y negocios. Si hacemos un repaso a las cifras publicadas en los últimos meses, vemos que reflejan claramente que necesitamos con urgencia una estrategia de dinamización económica y unas políticas de empleo que permitan que se establezcan nuevos proyectos y afianzar los que ya están. Los datos no arrojan optimismo y, tal como refleja el último informe de coyuntura económica de la provincia de Coruña, estamos vinculados en exceso al sector servicios y no hemos aprovechado los años de bonanza para implementar una política de dinamización empresarial para asentar nuevos sectores en nuestra ciudad. En los últimos meses hemos visto tambalear empresas tan importantes como Alcoa. Isobat sigue pendiente de su futuro, o el cierre inminente de Meirama, que ha hecho reducir los ingresos y los movimientos portuarios. Y más si sumamos los cientos de empresas que han visto mermar sus negocios, así como la crisis en el pequeño comercio. Esto se ha traducido en que somos la ciudad gallega que ha presentado los peores datos de paro desde el 2005.
Mientras Galicia estaba por encima de la media de España, los coruñeses teníamos que ver cómo íbamos perdiendo fuerza y peso. Los últimos datos de paro han vuelto a ponernos en la palestra. Coruña ha sido la ciudad donde más ha crecido el desempleo, 2,57% frente al 1,92% de la media gallega. 16.064 coruñeses y coruñesas sin empleo, 403 más que el mes anterior. Y un dato que deberíamos prestar más atención. Coruña es la peor de todas las comparativas en desempleo femenino. Esas políticas progresistas que nos vendían como tan beneficiosas para la mujer, lo que nos han dejado es que somos la urbe donde más sube el paro femenino, el 2,93%. Llevamos muchos meses arrojando las peores cifras. Esto exige, de forma prioritaria y urgente, un plan de empleo de verdad y una estrategia de dinamización económica. Todo sin olvidar la necesidad de que el Gobierno central empiece a hacer su trabajo, ya que es urgente que podamos tener las inversiones necesarias para el avance de nuestra ciudad y su área. Y lo digo porque los trabajadores de Alcoa, pese a que han recibido una bola de oxígeno de 2 años, necesitan ya un estatuto de electrointensivas. Pero también estamos pendientes del Ministerio de Transición Ecológica y sus decisiones sobre nuestras factorías de nuestro entorno, que lejos de generar la estabilidad que necesitan, se están frenando posibles inversiones. Esperamos desde este grupo que esta sea la última vez que, por dejadez política del Gobierno municipal, tengamos que solidarizarnos con los trabajadores. Debe existir una puesta en común de medidas para hacer frente a estas cifras de desempleo, de modo que hagamos de Coruña la ciudad en la que las empresas quieren venir y las que están no se quieren ir. Por todo ello, votamos a favor de la moción presentada por el BNG, una vez modificada el punto segundo que teníamos la duda. Moitas grazas, señora Peñalosa. Polo Grupo Municipal Socialista, señora Martínez Zacón. Bo día a todos e todos. Gracias, alcaldesa. Antes que nada, gostaríamos saber cal é a política industrial da Xunta, a colación de todo o que está a falar a nosa compañera de corporación. Por outra banda, saudar aos traballadores e traballadoras afectados que están no pleno e tamén que nos seguen por a web. Dende o Grupo Socialista apoiamos esta moción, manifestar o noso apoio aos traballadores e traballadoras de empresas auxiliares para evitar a deslocalización e a precarización dos servicios prestados en Galicia. Instamos a Recable e Euskaltel para que negocien e busquen solucións para os traballadores e as traballadoras afectados e afectadas, e isto tamén inclúe as contratacións futuras. E, por outra banda, apoiamos tamén que se garanticen o dereito dos consumidores para ser atendidos en idioma galego. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, señora Martínez. Procedemos, polo tanto, á votación da moción. Votos a favor? Ben, moitas grazas. Apróbase a moción por unanimidade. Quero trasladar a miña solidaridade e apoio en nome da corporación aos traballadores de R e traballadoras e que trasladen pois o apoio do Pleno Municipal ao resto de compañeiros, compañeiras e tamén das empresas auxiliares. Moita sorte e moitas grazas por acompañarnos hoxe neste Pleno Ordinario. Pasamos a segunda moción do Bloque Nacionalista Galego, que na orde do día sería a primeira, que é sobre as vivendas da Tesouraría Xeral da Seguridade Social. Si, señora Beira, brevemente para motivar a urxencia da moción. Si quere, empezamos pola outra. Non pasa nada, alteramos a orde. Pasamos á moción sobre a Casa Cornide. Señor Jorquera, é súa. Ben, pois brevemente para motivar a urxencia. Moi brevemente, a parte resolutiva desta moción propón o seguinte: iniciar os trámites para que o Concello da Coruña interpoña unha demanda xudicial para reclamar a restitución ao Concello da Coruña da titularidade da Casa Cornide. E como segundo punto, comparecer como parte interesada
no procedemento xudicial aberto tras a demanda interposta pola Avogacía do Estado contra os herdeiros do ditador para recuperar o Pazo de Meirás. E xa manifesto que o BNG acepta incorporar como terceiro punto a proposta da Marea Atlántica. Este terceiro punto sería instar o Goberno municipal a convocar a maior brevidade o Consello Municipal da Memoria Democrática. Creo tamén que neste caso os motivos que fundamentan a urxencia coa demanda interposta pola Avogacía do Estado e o contexto político, porque creemos que hai un fondo común en ambos casos, Pazo de Meirás e Casa Cornide, os motivos que fundamentan a urxencia creo que son evidentes. Ben, votos a favor da urxencia da moción. Prospera a tramitación e, polo tanto, o turno do señor Jorquera para a exposición de motivos. Mi querido amigo, tengo el gusto de comunicarte que hoy por fin ha terminado el plazo para la subasta de la célebre casa que tanto deseaba su excelencia. Hoy también se reúne el Pleno para adjudicarla a un particular y este venderlo a la señora. Así se lo hemos explicado a su excelencia por ser la mejor fórmula, ya que de esta forma no se hace una adjudicación directa de bienes que fueron del Estado al propio caudillo. Los señores están encantados porque han logrado el deseo de poder tener una casa en La Coruña para que cuando tenga que desplazarse la señora no haya necesidad de abrir el Pazo de Meirás, que tantas molestias origina por lo grande que es esta residencia y el número de criados y servidores que necesita. Ben, moitas grazas. O que acabo de ler é un extracto da carta remitida por Ricardo Catoira, secretario persoal da Casa Civil do Caudillo, o subsecretario de Facenda naquela época, que non deixa lugar a dúbidas do espolio que motiva esta moción. A Casa Cornide acabou en mans dos Franco froito dunha operación fraudulenta que non tiña outro xeito que satisfacer os antollos da esposa do ditador. Eses mismos antollos que provocaban que as xollerías de Coruña pechasen cando sabía que viña de visita. Para iso, o Concello da Coruña e os Ministerios de Educación e Facenda puxéronse de acordo para validar unha permuta pola cal o Concello volvía a ser o titular da Casa Cornide para logo vendela mediante unha apariencia de poxa pública. Apariencia porque os únicos que se presentan son Pedro Barrié de la Maza, banqueiro e íntimo amigo do ditador, e José Luis Amor Fernández, coñecido falanxista, subxefe do movemento na Coruña. O adxudicatario é Pedro Barrié de la Maza, que presenta unha oferta de 305.000 pesetas, e pese a que as condicións que se estableceron na poxa incluían unha cláusula que prohibía a quen adquirise volver vendela no prazo de 10 anos, no mesmo prego de adxudicación o Concello liberou a Barrié desta prohibición, xa que realizou a súa oferta condicionada, cito textualmente, a su deseo de transmitir la propiedad adquirida a la excelentísima señora doña Carmen Polo y Martínez Valdés, esposa de su excelencia el jefe del Estado. Por se fose pouco, unha vez que a Casa Cornide pasou a titularidade dos Franco, o Concello sufragou obras de rehabilitación por un montante de 1.200.000 pesetas, un gasto moi superior aos ingresos que lle reportou a súa venda mediante esta poxa fraudulenta. En definitiva, un exemplo máis da corrupción estrutural do réxime franquista e do propio ditador que significou o espolio dun ben de todas as coruñesas e coruñeses. Un espolio que se suma ao do Pazo de Meirás. Quero lembrar que o Concello da Coruña foi unha das administracións impulsoras da denominada Junta Provincial pro Pazo del Caudillo. Dende as arcas municipais derivou en 1939 un total de 25.000 pesetas para adquisición e reforma do Pazo e tamén asignou persoal e recursos municipais a realización de labores de xardinería, reparación e mantemento no Pazo de Meirás, razóns máis que suficientes para que sexa tamén o Concello da Coruña parte activa na reclamación da devolución do Pazo de Meirás, como acaban de facer, por certo, a Xunta de Galicia e o Concello de Sada. O Concello da Coruña
non pode ser indiferente ante o expolio do noso patrimonio, ante a apropiación fraudulenta duns edificios dun grande valor patrimonial cuxos legítimos donos son todas as coruñesas e todos os coruñeses. Por iso solicitamos o voto favorável á moción coa emenda que acabo de manifestar a aceptación. Moitas grazas. Non aceptamos, a emenda presentada polo Partido Popular de sustitución do primeiro punto porque entendemos que desnaturaliza por completo o sentido desta moción. Ben, moitas grazas, señor Jorquera. Señora Martínez, a súa quen. Dende o Grupo Municipal de Ciudadanos consideramos que podemos apoiar todo o contido desta moción, polo que adiantamos xa o noso voto a favor, por considerar tamén que esta casa é dos coruñeses e unímonos pois a instar ao Concello a que inicie accións legais para recuperar a Casa Cornide e desta maneira seguir a liña que iniciou a Avogacía do Estado co Pazo de Meirás. Tal e como ocorrera co caso do Pazo de Meirás, a nosa formación xa participara o ano pasado nunha iniciativa no Congreso dos Deputados na que se instaba a que se explorasen todas as vías legais para que este pazo puidese volver aos seus propietarios orixinais. Así pois, neste caso, tamén creemos que é necesario que se tomen as mesmas medidas para esta Casa Cornide. É necesario que se poida atopar unha vía legal para recuperala e, despois de moito tempo, parece que a Avogacía do Estado encontrou unha no caso do pazo. Confiemos en que se atope tamén para a Casa Cornide. Como xa todos sabemos, a casa titularidade da familia Cornide foi ata 1962 de titularidade pública, funcionando como sede do goberno local, como colexio, sempre con vocación de utilidade pública. Así, desexamos que volva a ser, que esta casa quede vinculada ao nome dun ilustrado coruñés como foi José Cornide e non a un ditador. Ademais, sen dúbida, sería unha gran noticia para a cidade bella poder darlle un uso concreto a este edificio e sumalo como polo de atracción dunha zona da cidade a que tanta falla lle fai devolverlle a vida. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Moción xusta e moción oportuna. Xusta porque é de xustiza o que se propón e oportuna porque efectivamente estamos nun momento onde, entre outras cousas, o contencioso para a recuperación do Pazo de Meirás está a piques de dar pasos e novidades. De acordo coa moción, de acordo coa exposición que fixo o señor Jorquera, creo que esa carta coa que acertadamente comezaba a súa intervención e que hai pouco facía pública un ex membro desta corporación, o compañeiro José Manuel Sande, hoxe senador por designación autonómica, creo que evidencia as dúas grandes razóns de sacar adiante esta iniciativa. Por unha banda, a obscenidade ou a impunidade coa que o réxime facía ese expolio e, pola outra, a responsabilidade institucional que ten o Concello en sumar na hora de reverter esta situación. Agradezo tamén que o propoñente rexeite a emenda do Partido Popular e acepte a que propoñía este grupo, que basicamente ten o espírito de non facer as cousas dúas veces e non perder o traballo feito durante o pasado mandato. O concelleiro responsable de Memoria e Historia, creo que con bo criterio, me decía estes días pasados que ele entendía que esta cuestión era algo que debíamos tratar entre todos os grupos e onde debíamos sumar o maior número posible de grupos. Evidentemente haberá quen non queira, e a min me parece que si ese o espírito que eu comparto, mellor é facelo nun órgano de participación municipal creado no pasado mandato, onde ademais de todos os grupos municipais da corporación están tamén a Universidade da Coruña, están tamén persoas expertas na materia da memoria, está o Instituto Cornide e están as asociacións da memoria, a CRMH, a RMH e o Ateneo Republicano. Creo que ese é un bo sitio para avanzar tanto nas cuestións que propón en concreto a moción do Bloque Nacionalista Galego, como doutras que se iniciaron durante o pasado mandato e que necesitan continuar a ser impulsadas. Refírome á eliminación da simboloxía franquista, que si foi eliminada unha primeira fase, retomando aquel informe que quedara varado no seu momento, pero hai máis que facer e hai informes encargados. Refírome tamén á propia cuestión da Casa Cornide, onde houve varios informes encargados no pasado mandato, que imagino algúns entregados, algúns a piques de desentregar, a constitución da Cátedra de Memoria na Universidade da Coruña coa colaboración do Concello ou a apertura efectiva e plena da Oficina de Atención ás Vítimas.
temas. Por todo iso, o noso apoio á moción e animamos tamén ao Goberno municipal a convocar ese Consello da Memoria Democrática e continuar dando impulso ás políticas de recuperación da memoria iniciadas no pasado mandato. Grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Municipal do Partido Popular, señor Coira Andrade. Buenos días a los trabajadores de los distintos medios de comunicación que nos acompañan, a los representantes de las distintas organizaciones políticas que forman parte de este pleno, a los vecinos que nos acompañan en el salón de plenos y a todos aquellos que nos siguen por streaming donde quiera que estén. El Grupo Municipal del Partido Popular presentó una enmienda. Me gustaría pasar a la lectura de la misma. Quere proceder á lectura da emenda? De la enmienda, sí. Sí. Paramos o tempo. Es una enmienda de sustitución al punto 1 de la moción presentada por el Bloque Nacionalista Galego. Primero, realizar polo Concello da Coruña, en colaboración coa Universidade da Coruña, un estudio xurídico sobre as posibilidades e mecanismos que, respetando a legalidade, determinen a viabilidade da interposición dunha demanda judicial que permita recuperar para o patrimonio do Concello da Coruña a titularidade da Casa Cornide, e sen que dita recuperación implique un custo para os coruñeses, tal e como se fixo no Parlamento de Galicia para iniciar o procedimento para reclamar a devolución da titularidade do Pazo de Meirás e que contou con o apoio de todos os grupos políticos. Buenos días outra vez. O Grupo do Bloque Nacionalista Galego o pasado 18 de julio presentou unha enmienda inicial que despois, posteriormente, modificó el 5 de septiembre y añadió un punto más. La moción inicial aludía única y exclusivamente al asunto de iniciar los trámites para que el Concello de La Coruña interpusiera una demanda para reclamar la propiedad de la Casa Cornide en la Ciudad Vieja, y el 5 de septiembre modificó o añadió un punto más que era el referido al asunto del Pazo de Meirás. Deja de sorprenderme que el Bloque Nacionalista Galego, la primera moción que presenta en este mandato y la primera prioridad, no creo que ni para los votantes del BNG sea la primera prioridad que hay que abordar, el primer tema que hay que abordar, el de la Casa Cornide. Yo creo que hay temas de carácter social, de empleo, de seguridad, que todos los vecinos de la ciudad de La Coruña también estarían deseosos que se tramitaran como primera iniciativa y con urgencia. No deja de sorprenderme ese hecho, que sea la primera iniciativa. Nosotros lo que proponemos es que para situaciones similares se siga una hoja de ruta similar. Si para el Pazo de Meirás lo que hemos conseguido es el éxito y el apoyo de todos los grupos políticos porque hemos intentado hacer las cosas bien, hemos encargado un estudio en el Parlamento a las universidades gallegas, al Colegio de Notarios, al Colegio de Registradores y a todos los técnicos en todas las materias, y a raíz de eso la Abogacía del Estado ha podido interponer una demanda inicial, pues nosotros lo que queremos es no meternos en una demanda jurídica que no sabemos hasta dónde nos va a llevar, no sabemos cuándo vamos a terminar con este asunto, o sea, no tirarnos a la piscina sin saber realmente qué posibilidades hay de que esta situación, insisto, salga para adelante. Lamentamos mucho que no se atienda, creo que es razonable y lógico nuestro planteamiento. Creo que previo a iniciar con el dinero de todos los coruñeses y con el coste que representa para este ayuntamiento presentar una demanda judicial que no sabemos a dónde nos va a llevar ni cómo va a finalizar, pues creo que es lógico previamente pues que los técnicos y la universidad pues emitan un informe a este respecto. Eso es el cambio que nosotros proponíamos. Creemos que ese es el camino a seguir. El Grupo del Partido Popular no tiene ninguna deuda ni moral ni política con la familia Franco. Respeta los derechos de todos los ciudadanos, como se hace en todas las democracias, independientemente de cómo se apelliden. Y, evidentemente, lo único que quiere es garantizar el buen uso de los recursos municipales para que no se gasten energía, insisto, y recursos en una demanda que no sabemos qué va a acabar,
que no tenemos ni un solo estudio jurídico que nos diga qué es lo que puede suceder. Creo que era una cautela necesaria, que nosotros creíamos que se podía establecer estos mecanismos que nos permitieran tener un informe de expertos, un dictamen que se llama al uso, que nos dijera las viabilidades y las posibilidades de afrontar con la legalidad vigente y con un coste cero para todos los coruñeses esta reclamación. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Polo Grupo Municipal Socialista, señor Celemín. Buenos días, alcaldesa. Gracias. Y quiero saludar a todos los presentes. Creo que antes que nada me gustaría felicitar al Bloque Nacionalista Galego por la redacción de esta moción. Ejemplar en lo que respecta a los datos históricos que aporta y que sin duda va a contar con el voto afirmativo del Grupo Municipal Socialista. Los socialistas, como otros grupos de esta Cámara, defendemos que la memoria histórica, la memoria democrática, es un proceso todavía vivo que, aunque tenga como faceta más visible la eliminación en el callejero de los homenajes a la dictadura franquista, también debe afrontar otras cuestiones que tienen que ver con el erario público o con la devolución de los bienes comunes que el franquismo se apropió en los años de la dictadura. Ni Galicia ni Coruña pudieron quedar al margen de estos fatídicos tiempos que, a falta clara de democracia, a falta clara de los derechos humanos, se sumió también en un enorme expolio que varias fuentes cifran en cientos de millones de euros según distintos investigadores. Es más, Galicia y A Coruña fueron uno de los epicentros de este expolio franquista, como por desgracia lo prueban el Pazo de Meirás, las estatuas compostelanas de Isaac y Abraham, del maestro Mateo, o como ahora en este momento nos ocupa la Casa Cornide. Con todo lo expuesto, el Concello de A Coruña está en trabajar para restituir al pueblo de La Coruña esta edificación. También quisiera decir que, como saben, la concejalía que presido incorpora por primera vez el concepto de memoria histórica a su denominación oficial y en breve lanzaremos una serie de iniciativas en este sentido. Por lo tanto, el compromiso de este Gobierno con la recuperación pública de la Casa Cornide es absoluta. A nadie se le escapa que nosotros no vamos a iniciar un procedimiento en el cual no tengamos unos informes históricos, unos informes jurídicos, unos informes urbanísticos y que contaremos con todas aquellas instituciones académicas que estoy seguro que nos asesorarán debidamente. Y, por lo tanto, espero y celebraría que en este punto existiera una unanimidad por parte de todos los grupos políticos, porque la recuperación de la Casa José Cornide es la recuperación de un espacio para la ciudadanía de esta ciudad. Muchas gracias. Moitas gracias, señor concelleiro de Memoria Histórica. Xa manifestou o voceiro do Bloque Nacionalista Galego que aceptaba a emenda da Marea Atlántica e que rexeitaba a emenda do Partido Popular. Polo tanto, procedemos á votación, en primeiro lugar, da emenda do Partido Popular
Si esta prospera, quedaría incorporada. Se non prospera, votaríamos a moción coa emenda transaccionada xa incorporada da Marea Atlántica. Procedemos á votación da emenda presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular. Votos a favor? Votos en contra? Ben, queda rexeitada a emenda. Procedemos daquela á votación da moción. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade, que me dan vostedes unha de sorpresas. Imos xa, agora sí, coa terceira emenda do Grupo Municipal do BNG relativa ás vivendas que a Tesouraría Xeral da Seguridade Social vai subastar. Ten a palabra a señora Beira para motivar brevemente a urxencia da moción. Sí, no acordo que propoñemos xa eu creo que se entende perfectamente por que é urxente esta presentación ou esta aprobación desta moción. Instamos ao Goberno Municipal a negociar coa Tesourería Xeral da Seguridade Social a cesión de balde das vivendas baleiras existentes na Torre dos Mariñeiros, cuxa poxa foi anunciada no BOP número 164 de 10 de xullo co fin de destinalas ao lugar social para as persoas que o precisaren na nosa cidade. Grazas, señora Beira. Votos a favor da tramitación de urxencia da moción. Prospera a moción. Ten 3 minutos para expoñer os motivos. Sí, permítanme un pequeno chascarrillo, señor Coira Andrade. Se chego a saber que era vostede tan sabedor das inquedanzas da nosa base social, o fichamos como asesor, pero eu creo que este grupo municipal, coa súa experiencia, sabe ben como responder ás inquedanzas da cidade da Coruña e tamén, evidentemente, da súa base social. E por se anda aínda preocupado, dígolle que a primeira moción que rexistrou o Bloque Nacionalista Galego para este pleno é esta que vamos defender agora, que precisamente o que pretende é dar solución a un problema acuciante, un problema social de primeira orde, como é a cuestión da vivenda na nosa cidade. Polo tanto, estea tranquilo que as nosas prioridades as temos ben claras. Ben, o 10 de xullo, como dicía, o BOE publica un anuncio de poxa de 4 vivendas de propiedade da Tesourería Xeral da Seguridade Social situadas na Torre dos Mariñeiros, no barrio de Monelos. Trátase de 4 vivendas de 68,33 metros cadrados que son propiedade da Tesourería Xeral da Seguridade Social, construíronse nos anos 70 polo Instituto Social da Mariña para proporcionarlle no seu día vivendas aos traballadores do sector da pesca. Actualmente, estas vivendas están desocupadas e por iso a Tesourería Xeral da Seguridade Social pretende poxalas a partir de 108.000 euros, 96.000 euros, 84.000 e 108.000 euros. A data límite para a presentación das ofertas é o 31 de outubro e a poxa vai ter lugar o 13 de novembro na Casa do Mar. Ben, nos creemos que, diante da situación de que existen 4 vivendas de titularidade pública na nosa cidade baleiras e tendo en conta a situación da vivenda na nosa cidade, é perfectamente lóxico entender que estas vivendas deberían de ser cedidas ao Concello da Coruña para dar resposta a ese problema de vivenda acuciante, un problema social de primeira orde, o que facía referencia antes. Segundo o informe de emerxencia habitacional no Estado español, elaborado polo Observatorio IDESC, o Estado español é o Estado de Europa con máis vivendas baleiras e cun parque social de vivendas claramente insuficiente, cun 2% tan só da vivenda existente. E mentres a Coruña soporta unha media mensual de 50 desafiuzamentos, pois a verdade é que creemos que a Administración local dispón de moi poucos recursos para dar solución a un problema que, ao final, a Administración local é a primeira, digamos, que acaba pagando esta situación. A Administración local dispón só de 409 vivendas destinadas a aluguer social, segundo datos da memoria de xestión de 2017, a que habería que engadirlle a que se adquiriu no pasado mandato. Así pois, estamos falando de 410 vivendas dun censo total de 135.400 vivendas construídas nesta cidade, ou sexa, o 0,3%.
un 0,3%, remato xa, para atender desde a Administración local situacións de falta de vivenda cando se trata dun dereito fundamental recollido no Pacto Internacional de Dereitos Económicos, Sociais e Culturais e mesmo na Constitución Española, máis que é evidente que a vista dos datos non se está a cumprir. Polo tanto, e tamén en consecuencia dunha moción presentada aquí no pasado mandato a iniciativa de Stop Desafiuzamentos, na que se nos instaba a aumentar este parque municipal de vivenda, pois cremos que é lóxico que se aprobe esta moción e esperamos que todos os grupos a poidan subscribir e que se poida negociar canto antes coa Administración do Estado esta cesión das vivendas. Moitas grazas, señora Beira. Señora Martínez. Creemos que es legítima y viable esta moción de instar al Gobierno a negociar con la Tesorería de la Seguridad Social la cesión de estas viviendas de la Torre dos Mariñeiros con el fin de destinarlas a alquiler social para las personas que lo necesitan. Apostamos siempre por promocionar y ampliar el parque social de viviendas. Sin duda, hace falta vivienda. En esta ciudad vuelve a existir escasez para encontrar alquileres asequibles. Algunas zonas, incluso de Coruña, tienen las rentas más altas de Galicia. Si no se construye, el que puede comprar no compra y, por lo tanto, después no tiene vivienda para poner en el mercado de alquiler. Y no podemos condenar a los jóvenes y a nuestros trabajadores a tener que alquilar viviendas vacías con humedades, sin ascensor, ni plaza de garaje, ni calefacción, y de hace 40 o 50 años que se construyeron. El resto del parque de vivienda vacía en muchas ocasiones son inversiones y ahorros de personas que simplemente no las quieren alquilar. Por lo tanto, insisto, hay de nuevo escasez y sobre todo de vivienda asequible. Urge urbanizar también con tiempo para evitar plazos como el ofimático de más de 15 años de tramitación, donde además el primer bloque de viviendas sociales que se iba a levantar en esta ciudad desde 2006 está paralizado, con lo que llevamos 2 mandatos sin soluciones de viviendas para las rentas más bajas. Seguimos sin movernos de los poco más de 400 viviendas que tiene el concello y no son suficientes. El concello tiene que facilitar el desarrollo del suelo sin especulaciones de las cooperativas, ya que ese suelo es la materia prima básica para edificar. Y también creemos que el ayuntamiento puede ser actor promoviendo vivienda en terrenos públicos a coste cero y dicho terreno cedido a futuros pequeños compradores por 99 años, con lo cual estamos a favor de esta moción. Moitas grazas, señora Martínez. Por parte do Grupo Municipal da Marea, señor Varela. Sí, grazas, señora Rei. Bueno, estamos de acordo coa filosofía da moción e, polo tanto, anuncio o noso voto a favor, porque estamos a favor de exixir ao Estado que apoie ao Concello nas políticas dirixidas a garantir o dereito a vivenda. Dereito, por outra banda, constitucional e que é evidente que non está a ser garantido a día de hoxe. E quero recordar, lóxicamente, neste debate que as competencias principais en materia de vivenda son tanto estatais como autonómicas. É por isto que en 2017, a finais de 2017, solicitamos xuntanza co Ministro de Fomento, xuntanza que acudimos con outros 7 concellos do Estado, entre os que estaban Madrid e Barcelona. O motivo da xuntanza daquel momento era propoñer un maior compromiso do Estado no eido da vivenda, xa que estaba a piques de aprobarse o Plan Estatal 2018-2021, que, como comentaba a señora Beira, é absolutamente insuficiente, non foi absolutamente, ou está sendo absolutamente insuficiente. Como cuestións principais, reivindicábamos naquela xuntanza que a porcentaxe de investimento efectivamente pasara do 0,06% do PIB estatal, 0,06% do PIB estatal actual a un 1,5% do PIB que nos asimilara a países máis avanzados da Unión Europea. E, por outro lado, superar ese ridículo 2% de vivenda pública e comezar a chegarnos á media europea do 15%. Hai que ter en conta que nos últimos 10 anos no Estado español o investimento en vivenda baixou de 1.000 millóns de euros anuais, o cal tampouco é excesivo, a pouco máis de 300 millóns de euros. Bueno, por desgraza, a pesar destas reivindicacións, nen o Partido Popular, nen o PSOE, despois co actual goberno, en funcións, solucionaron estas carencias. Aínda así, a pesar de contar con competencias limitadas, traballamos no anterior mandato para suplir a ausencia tanto do Estado como da Xunta de Galicia. Non vou a falar das axudas á rehabilitación, pero sí da movilización de 12 novas vivendas para a xestión municipal que fixemos a través do programa Habitat Digno e que posibilitaron que 71 persoas, isto, lóxicamente, coa xestión das vivendas municipais que temos en propiedade, este Concello, posibilitou que 71 persoas que malivían na pasaxe pudesen
podesen ter unha vivenda digna. E isto, ademais, sentando as bases da construción e ampliación do novo parque de vivenda municipal. E para iso se adquiriu, como saben, o edificio de Marqués de Pontejos, para o que xa hai proxecto de construción. Se negociou co Arzobispado de Oviedo a compra do edificio de Panadeiras, que levaba décadas na súa propiedade, e agora mesmo xa foi aprobado esa compra polo padroado da Comunidade de Asturias. E tamén no marco da execución de sentencia do Conde de Fenosa, do edificio Conde de Fenosa, a construción dun edificio de vivendas. Todo o cal vai a supoñer que en este mandato, se o Partido Socialista fai un bo traballo, se pode aumentar un 20% o parque de vivenda municipal. Xa remato e aproveito para reivindicar outra medida que nos parece moi relevante e que ademais é obxecto do acordo de goberno, que é esa bolsa de aluguer que pensamos que vai a ser de moita utilidade para que a cidadanía poda ter un maior dereito á vivenda. Gracias. Moitas grazas, señor Varela. Señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. Teño que volver a empezar a miña intervención referindo ao mandato anterior e creo que é imprescindible nestes primeiros plenos saber de onde vimos, mal que nos pese, non? Despois deste mare magnum de actividade en política de vivenda que acabamos de escoitar, non? Entón, por moito que a Marea lle guste presumir da política de vivenda, vimos dun mandato no que o goberno local deixou un honroso balance, a compra de 6 pisiños nun dubidoso proceso que todos coñecemos e que finalmente quedou nun só. É dicir, como decía ao principio o señor Jorquera ou a señora Avia, o balance real a día de hoxe, en 4 anos de mandato, é un piso para destinar a aluguer social. Sen dúbida, é para estar orgulloso. Dito de outro modo, o balance para aqueles aos que se echa a boca de decir que foron os que máis investiron en asunto social é paupérrimo. Gustaríame introducir outro dato. Durante o período de goberno do Partido Popular asináronse un total de 84 contratos de vivendas en aluguer. Saben vostedes cantos contratos asinou a Marea nos seus 4 anos de goberno? Un total de 14. 6 veces máis o goberno do Partido Popular. Queremos que con isto queda todo dito. Por todo isto, e porque é de xustiza, consideramos necesario incrementar o noso parque de vivendas, de xeito que o Concello poida poñer máis inmobles a disposición daquelas persoas que nun determinado momento da súa vida poidan necesitar a axuda da Administración para acceder a unha vivenda digna e en condicións. Queremos, pois, que tras 4 anos de parón precisamos e moito ampliar esa oferta. É un momento que desde o Goberno municipal se poña a traballar para paliar este déficit de parque de vivendas para aluguer destinado a persoas en situación de vulnerabilidade. No caso que nos ocupa, coa negociación coa Tesorería Xeral da Seguridade Social, dependente do Estado, coa finalidade de conseguir a cesión gratuita de 4 vivendas situadas na Torre dos Mariñeiros, no barrio de Monelos, ás que se refire esta moción. Dende o Partido Popular, consideramos que estes acordos son posibles e falamos con coñecemento, dado que nos anos de goberno do Partido Popular xestionáronse distintas negociacións deste tipo con resultados moi positivos para a cidade, a Comandancia de Obras, a Casa Consulado en Panaderas, o Goberno Militar, no que sitúa o Centro Cívico da Cidade Bella. Por iso agora, que este goberno local presume de ter un fiel aliado no presidente Sánchez, algo que non conseguimos ver en feitos, consideramos que non será tan nada difícil conquerir esta cesión e incluso poder conseguir algún proxecto máis para vivendas en aluguer. Por de pronto, o único proxecto en marcha nesta materia é o Plan de Vivendas Baleiras da Xunta, que consta xa con 69 concentos adheridos ao que o pasado goberno municipal non se quixo sumar, privando así os coruñeses de máis servicios como si teñen outras capitais como Ourense ou Santiago. Un plan ao que, segundo un acordo de 2016, desde este pleno deberíamos ternos sumados xa neste momento. Desde a alcaldía tense manifestado a intención de sumarse a este plan neste novo mandato. Esperamos que así sexa para que os coruñeses poidan contar cando menos coa mesma oferta. Todo isto en conta e no que respecta á moción presentada, anticipamos o noso voto a favor da citada moción. E se me permite, señora alcaldesa, quixera referirme á alusión que me fixo o señor Lema na anterior intervención, en donde se refería a mí como presidente da Asociación de Veciños, que tuve a honra de presidir durante máis de 7 anos. É unha etapa da que estou especialmente orgulloso, non?
Desde esa asociación impulsamos un montón de proxectos no barrio que antes non existían. Nos presentamos a todas as convocatorias, non solamente no seu ano de goberno frente a concejalías, tamén nos 4 anos anteriores, con moito esforzo. O que sí teño que dicirle, señor Lema, que usted nunca escoitou as asociacións. Foi 4 anos tamén perdidos, totalmente perdidos, asociacións que non podían presentarse a convocatoria de subvencións por a complexidade da tramitación que tiña que facer. E quero recordar aquí o que pasou coa Federación de Comercio, a FUC, ese mal trago que tuvemos que pasar con esa persecución, ese ahogamento económico que durante 4 anos usted protagonizou e que tan mal o fixo pasar ao comercio coruñés. Por lo tanto, tampouco é para presumir a etapa que usted tuvo ao frente da súa Consellería de Comercio. Grazas, señor Deus. Señor Villoslada, ten a palabra. Sí, grazas. Pois teño que recoñecer que das primeiras cuestións que nos encontramos na Consellería o pouco de iniciar o mandato foi precisamente esta iniciativa xa daquela do BNG, unha vez que víramos a subasta anunciada no boletín oficial do Estado. E teño que dicir que poucos días despois pusémonos en contacto coa Tesorería, coa Dirección Provincial, para coñecer que posibilidades de traballo había en este sentido. Eles invocan o que coñecemos que é a normativa que regula a xa 92, que regula o patrimonio da Seguridade Social, pero eu xa de antemán avanzo, aparte de que apoiaremos esta moción, que si prospera efectivamente daremos traslado desta moción á Dirección Provincial e trataremos de buscar algunha vía neste sentido que poda servir para esta situación ou para canalizar evidentemente outras situacións, pero no marco evidentemente da xestión patrimonial da Seguridade Social. Esta cuestión que é importante, pero é puntual dentro do marco da problemática global da vivenda. É certo que a vivenda durante todos estes anos últimos de crecemento económico se concebiu como un ben patrimonial, pero esqueceuse a vertiente social e, sobre todo, que a vivenda, antes que nada, é un dereito. E, en ese sentido, por parte do noso grupo, por parte do Goberno Municipal, levaremos adiante todas as políticas que poidamos impulsar para que a oferta de vivenda pública, de vivenda de protección oficial na cidade, por fin comece a existir, porque é certo tamén que, durante todos estes últimos anos, as políticas municipais, pero eu diría que tamén, ou en moi gran medida, as políticas autonómicas en materia de vivenda en Galicia e na Coruña en particular tamén, brillan pola súa ausencia. E en ese sentido, nos trataremos desas competencias municipais de activar as posibilidades de que ven con promocións directas, como facía algunha referencia o señor Varela, cos compromisos que temos de levar adiante unha promoción no Parque Ofimático, co edificio de Pontejos, algunhas saídas que podemos realizar a dereitos de tanteo de retracto, poderemos aumentar o parque municipal de vivenda pública. Pero tamén é necesario absolutamente, como se indicaba nunha outra intervención, activar unha serie de polígonos que podan ofertar novas posibilidades de vivenda nos que polo menos ese 25 ou a veces 30% sexan de réximen de protección pública. Entón, tanto activando a iniciativa privada como, sobre todo, liderando a capacidade pública de poder dotarnos tamén de máis patrimonio municipal de vivenda, pois serán unha das políticas fundamentais do noso grupo e, polo tanto, do noso goberno municipal neste eido, xa digo, clave para o exercicio dos dereitos de cidadanía. Mais nada, gracias. Grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación da moción. Votos a favor? Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora xa ás emendas presentadas polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. A primeira delas en defensa de apoio á campaña Emerxencia Feminista. Señora Delso, ten a palabra brevemente sobre a urxencia da moción. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Bueno, xustificar a urxencia é unha moción que nos trasladan distintas organizacións feministas en repulsa, evidentemente, contra os asesinatos de mulleres e da violencia machista e en apoio da convocatoria de emerxencia feminista para o vindeiro 20 de setembro. Moitas grazas. Votos a favor da urxencia. Prospera a moción. Adiante, señora Delso.
Moi ben, pois, bueno, como dicía, é unha moción promovida por distintas organizacións feministas que, bueno, na exposición de motivos fan mención a situación que vivimos alrededor da violencia machista no noso país. Especialmente grave foi o acontecido neste verán. Foi un verán absolutamente tráxico, tendo no mes de xullo un asesinato machista cada 2 días. Durante este 2019 o número de víctimas asesinadas xa ascende a máis de 40, unha cifra que é das peores en décadas, e que se suma ás máis de 1000 dende o ano 2003, impropio nun Estado democrático e absolutamente intolerable. Arrancamos este novo curso político con 19 minutos de silencio e é necesario, pensamos, amosar nesta corporación todo o noso apoio a calquera das convocatorias que nos trasladen dende o movimento feminista e as distintas organizacións feministas. En concreto, nesta convocatoria, é preciso que neste 20 de setembro asistamos á convocatoria que na nosa cidade será dende o obelisco ata a delegación do Goberno ás 8:30 da tarde e tratar de encher as rúas e a noite da nosa cidade de luz violeta para facer fronte ao medo, á escuridade e á intimidación. É para asumir o compromiso das súas demandas. É urxente dar unha resposta contundente a uns feitos que non poden quedar sen resposta e facelo con luz, xuntas e xuntos e sen medo. Nun contexto político como o actual, onde a dereita e a ultradereita pretenden retroceder cos avances logrados polas mulleres, non caben fisuras. Trump, Bolsonaro, Casado, Abascal teñen en común un claro discurso ideolóxico contra o feminismo. Por iso coincidimos co movimento feminista en que isto xa non é unha alerta máis, sino que trátase dunha emerxencia feminista, que non pode pasar, evidentemente, desapercibida polos distintos grupos municipais. Non hai tempo, paremos o mundo, non se pode seguir normalizando esta situación, non se pode seguir condenando as mulleres a convivir co terrorismo machista, un terror que se mete en cada recuncho do noso día a día e coa dúbida constante de quen será a seguinte. Faltanos máis de 1000 mulleres asasinadas dende o ano 2003, faltanos todas as que non foron contadas, todas as que xa non están, ningunha menos, querémonos vivas. E a continuación lerei moi brevemente a parte dos acordos da parte dispositiva. O Grupo Municipal da Marea Atlántica propón ao Pleno do Concello da Coruña a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Pleno Municipal manifesta o seu firme apoio á campaña Emerxencia Feminista convocada polas organizacións feministas e a colaboración con estas entidades convocantes a través dos medios dos que dispón o Concello mediante as seguintes accións. Iluminar de violeta na noite do 20 de setembro a fachada do Concello ou a zona onde se realiza a concentración convocada polas organizacións como mostra de apoio na loita contra a violencia machista, así como prestar o apoio e soporte preciso para a organización da concentración e que lle poida ser solicitada polas organizacións convocantes. Así mesmo, o pronunciamento público da Corporación Municipal contra os asesinatos machistas e contra toda forma de violencia contra as mulleres, contra a normalización da mesma e contra a apatía e indiferenza. Posicionamento da Corporación contra todas aquelas medidas, campañas e mensaxes que contribúan á xustificación da violencia de xénero, que promovan a súa minusvaloración ou cuestionamento, así como das ferramentas normativas das que nos temos dotado para combatela. Non podemos permitir que teñan un espazo de poder que non recoñece a violencia de xénero como un problema social contra o que hai que loitar sen descanso dende todas as instancias. Isto é terrorismo de Estado. Muy bien, gracias, señora Delso. Señora Martínez. El feminismo representa uno de los mayores movimientos sociales en el mundo global del siglo XXI y ha protagonizado en los últimos años algunas de las movilizaciones más multitudinarias que se recuerdan en nuestro país. Es cierto que hemos avanzado mucho en la causa de la igualdad entre mujeres y hombres. En España, desde que hace casi 90 años la liberal Clara Campoamor defendiese el sufragio universal femenino en la tribuna del Congreso y consiguiera convencer a una mayoría de diputados de aprobar el voto para la mujer, son muchos los pasos que hemos logrado para aproximarnos al objetivo de la igualdad. Porque en tiempos en los que algunos quieren recortar derechos, es preciso recordarlo. El feminismo es una causa noble que persigue la igualdad formal y efectiva entre hombres y mujeres. Sin embargo,
Esta moción incluye palabras como emergencia, estado de guerra, terrorismo machista, y eso no lo podemos asumir. Vivimos en un Estado de Derecho garantizado por la Constitución y desde Ciudadanos luchamos por la igualdad real entre hombres y mujeres, pero no hablamos de estados de guerra, ni de terrorismo machista, ni de emergencia feminista. Por eso no la podemos apoyar. Gracias. Señora Martínez, polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Ben, en primeiro lugar, sinalar que desde o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción, aínda que imos ser críticas co contido da mesma. Creemos que se precisamente hoxe gardamos 19 minutos de silencio pola violencia, polas vítimas da violencia machista, as vítimas, digamos, da forma máis violenta do terrorismo machista, que son os asasinatos, aínda que vítimas da violencia machista somos pois todas ao final ao longo das nosas vidas, que ao final estamos efectivamente marcadas por ese patriarcado que o que regula a nosa sociedade en moitos casos pois efectivamente acaba coa vida das mulleres, non? O que pasa que, como digo, gardamos 19 minutos de silencio. Eu creo que a xente, creo que incluso o feminismo agarda moito máis das administracións que encendamos unha luz violeta, un edificio con cor violeta, ou que nos pronunciemos en contra dos asasinatos machistas, ou que simplemente as corporacións nos posicionemos en contra de medidas, campañas e mensaxes que contribúan á xustificación da violencia de xénero. Evidentemente, iso temos que facelo, evidentemente, pero eu creo que as administracións teñen que facer moito máis, que as organizacións políticas temos que ser moitísimo máis exixentes e que temos que poñer en riba da mesa as cuestións concretas que poden axudar a afrontar esta situación social de, eu creo que sí, terrorismo machista. Falamos de cuestións concretas, falemos dos puntos de encontro familiar, falemos das limitadas axudas de violencia machista, falemos do que pasou co COF na cidade da Coruña, que iso tamén responde pois á falta de importancia que se lle dá á saúde das mulleres, falemos pois dese centro Quérote que se desmantelou nada máis chegar o Partido Popular á cidade da Coruña e á Xunta de Galiza. Podemos falar de cuestións concretas que son, pois que ao final dan resposta a situacións e a recortes con un claro perfil machista que teñen acontecido na nosa cidade. Votamos de menos que esta moción este máis apegada á realidade social da nosa cidade, e ademais parecenos tan xenérica que podía ter ou podía suscribirse por calquera organización política, mesmo aquelas que son capaces de poñerse ao lado, de gobernar con con organizacións políticas negacionistas da violencia machista. Entón, votamos un pouco de menos estas cuestións na moción, aínda así imos votar a favor, non se vai cuestionar evidentemente calquera medida que poida facer unha administración, pero eu creo que xa, evidentemente, as lamentacións ten que habelas, a repulsa ten que habela, pero tamén as administracións teñen que poñer solucións, teñen que facer políticas concretas para loitar contra o machismo. Nada máis. Grazas, señora Beira. Señora Gutiérrez, polo Grupo Municipal do Partido Popular. Gracias. Bueno, como no puede ser de otra manera, la mayoría de nosotros coincidimos con el apoyo a esta iniciativa, cuyo objetivo es la eliminación de la violencia contra las mujeres. Esto es un reto para toda la sociedad, una tarea conjunta que requiere una actuación unitaria y la máxima coordinación, colaboración y cooperación en todas las acciones que se desarrollen tanto en el ámbito público como en el privado. Para ello es necesario un consenso institucional, político y social que muestre sin fisuras el compromiso de todas las instituciones con la sociedad para alcanzar los acuerdos que permitan avanzar en erradicar esta u otras formas de violencia contra las mujeres. Así lo exige la sociedad en su conjunto, ya que en esta materia solo se consiguen avances si hay un compromiso integral desde todos los ámbitos, para seguir impulsando un asunto prioritario que es la lucha contra todas las formas de violencia. Más allá de la respuesta para acabar con la impunidad, el objetivo debe ser garantizar la seguridad y la reparación del daño de las víctimas. Para ello, debemos impulsar en la sociedad
los cambios necesarios para prevenir la violencia sobre las mujeres y rechazarla de forma unánime. La conciencia social ha sido y es esencial para erradicar este problema que arroja datos tan aterradores como que solo en el año 2019 ya ha habido 40 mujeres muertas, de las cuales 2 pertenecen a esta comunidad. Desde el año 2013 hay 30 menores asesinados por violencia de género y solo en lo que llevamos de año 3 víctimas de este tipo. Y las denuncias y las órdenes de protección en nuestro país ya superan el 1,5 millones. Por suerte, ahora ya contamos con una importante herramienta que es el Pacto de Estado contra la Violencia de Género, que fue aprobado de forma casi unánime en diciembre de 2017 por todos los grupos políticos, exceptuando por Podemos. Concretamente, en Galicia contamos con una normativa muy avanzada, que es la Ley 11 del 17, que fue pionera en el Estado y mucho más amplia y ambiciosa que la Ley Orgánica del 2004. En 2019, la Xunta de Galicia cuenta con el presupuesto más grande de la historia para trabajar en pro de la igualdad y de la lucha contra la violencia de género, en torno a los 25,5 millones de euros, de los cuales 14 son exclusivamente para este capítulo. En este marco, el Gobierno gallego desarrolla importantes medidas en beneficio de las mujeres que sufren violencia, entre las que podemos destacar la atención psicológica, las ayudas económicas, la constitución de la red de entidades locales, actualmente 205, la puesta en marcha del Centro de Recuperación Integral para Mujeres Víctimas de Violencia de Género, la creación de 2 apps, una para las víctimas de violencia de género en Galicia y la otra contra las agresiones sexuales, el programa de apoyo para la inserción laboral de mujeres víctimas de violencia de género y algunos otros decretos y planes en el ámbito de la prevención y la educación. Este año 2019, concretamente, algunas destacables son la asistencia integral de los huérfanos víctimas de esta brutalidad o las viviendas tuteladas especializadas para mujeres víctimas de violencias con enfermedad mental o víctimas de la trata con fines de explotación sexual. Se han ampliado las ayudas económicas, se ha programado un bono de alquiler social para las víctimas, se han creado turnos de guarda psicológica especializada permanente para mujeres y sus hijos, etc. Por todo ello, entendemos que es importante el acuerdo en favor de la moción con el objeto de maximizar el compromiso de todos los grupos municipales que se hallan en el Pleno. Gracias. Grazas, señora Gutiérrez, polo Grupo Municipal Socialista. A conselleira, señora Ney. Gracias, señora alcaldesa. Pues desde el Grupo Municipal Socialista, desde el Gobierno local, lógicamente, vamos a aprobar esta moción como no puede ser de otra manera. Si bien es cierto que estamos de acuerdo en todos y cada uno de los puntos y además nos parece que forman parte pues de una demanda que es lógica para visibilizar un problema y para no dejar de hacerlo, teniendo en cuenta que las cifras son un dato sangrante que nos están diciendo que todo el compromiso que tenemos desde las administraciones públicas está siendo claramente insuficiente. No quiero tampoco pasar la oportunidad de decir que si bien es verdad que nosotros estamos de acuerdo, y en eso sí, señora Martínez, con que estamos ante auténtico terrorismo machista, pues no estamos muy de acuerdo con los términos empleados en relación al estado de guerra. Estamos en un estado democrático donde seguramente la Administración de Justicia tiene mucho que mejorar. Eso también tiene algo que ver con la dotación presupuestaria que se hace en los presupuestos generales del Estado, por ejemplo, para que no se tengan que esperar por los gabinetes psicosociales de los juzgados en muchas ocasiones más de un año y en muchas ocasiones no solamente de los juzgados de familia, sino también del juzgado de violencia de género y de otro tipo de cuestiones. Apoyamos estas medidas y, lógicamente, esto va en coherencia con lo que ha sido la trayectoria del Partido Socialista a lo largo del tiempo. Permítame que haga uso de memoria y que me remonte no solamente al año 2004, en el que es el Partido Socialista, lógicamente en colaboración y siguiendo una demanda histórica de las organizaciones feministas que establece la Ley Orgánica de Medidas de Protección Integral contra la Violencia de Género. Pero lo cierto es que las cifras nos están diciendo que todos aquellos recursos que nosotros estamos dándole a la lucha contra la violencia están siendo insuficientes por parte de todas las administraciones. Ha sido este ayuntamiento ya en la década de los 90 lo que, supliendo competencias que no eran suyas, puso en marcha un centro de orientación familiar cuando todavía en el ámbito de la salud pública y en el ámbito de la autonomía no se estaba haciendo. Y ese COF, ese centro de Orillamar, que se hizo a través de un acuerdo con el antiguo Insalud y el Ayuntamiento de La Coruña, por el cual la Xunta de Galicia dotaba de personal sanitario y el Ayuntamiento de A Coruña dotaba de un trabajador social y dotaba de otro tipo de personal, puso en marcha una serie de programas que fue precisamente el Gobierno autonómico de la Xunta de Galicia en agosto del 2009 el que decide suprimirlos, como era el programa de Tarde Xove,
que era una demanda que se hacía fundamentalmente dirigida a las personas más jóvenes. Y hoy en día, si ustedes acuden a las cifras del COF y si ustedes acuden a las cifras de embarazos no deseados, de situaciones de violencia, se van a dar cuenta que volvemos a tener un repunte en esa parte de la población adolescente que están seguramente con unas medidas mal adoptadas por parte de las administraciones, en tanto en cuanto no están dando resultados. Por no hablar de la falta de compromiso a la hora de dotar el Centro de Orientación Familiar del Ventorrillo, absoluta responsabilidad de la Xunta de Galicia, o también los problemas que en este momento está teniendo el COF de Orillamar. Por lo tanto, está muy bien que tengamos unanimidad en esta moción, la solemos tener cuando se trata de violencia de género. Bien, es verdad que cada uno forma parte de una organización política, Google está a golpe de clic y todos nos recuerdan cuáles han sido las manifestaciones de nuestros dirigentes acerca de su compromiso con esta cuestión y que el compromiso, más allá de dotaciones económicas que en muchas ocasiones maquillan la realidad, pues implicaría también una mayor dotación en sanidad, una mayor dotación en educación, para establecer en colaboración con las administraciones locales todas aquellas medidas que puedan detectar situaciones de violencia en edades tempranas. Por lo tanto, desde el Gobierno local seguiremos en eso. Vamos a dotar de contenido real al Observatorio de Igualdad y también tendrá, lógicamente, mucho que ver ahí la violencia de género en nuestra ciudad, pero también le pedimos al Partido Popular que desde la Xunta de Galicia hagan la parte que le corresponde, que no es poco. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos, polo tanto, á votación da moción. Votos a favor. Votos en contra, abstencións. Ben, si lles parece, son case as 2:30. Facemos un receso para xantar de 45 minutos, ás 3:15, que coñecéndoos xa serán 25. Retomamos a sesión. Moitas grazas.